Moi boa tarde a todos e a todas. Imos comezar co pleno ordinario do mes de xaneiro. O primeiro punto da orde do día é a aprobación da acta do pleno extraordinario do 27 de novembro de 2024. Se ninguén ten ninguna cuestión que engadir, daríamola aprobada por asentimento. O segundo punto... Señor alcalde, Sí, señor Puerta. Gustaríame que se añadise na acta do pleno de sesión ordinario do 27 de novembro de 2024 no punto 13º que aparece un asterisco no que antes do remate das intervencións o Grupo Municipal do Partido Popular abandonou a sala de sesións e ao considerar vexatorias expresións verquidas polo señor alcalde presidente en relación coa profesión de señora voceira do Grupo Municipal do PP, gustaríame que se añadise a renglón seguido as expresións formuladas polos membros do Partido Popular, entre as que destacan "es usted un maleducado, tomar por el culo" ou se fixo alusión ás familias de determinados membros do goberno. Nada máis, moitas gracias. Grazas. Creo que é na do 27 de novembro, non? Se mal non me equivoco. Ben, pois, que se tome en consideración estas peticións. O punto segundo sería a aprobación da acta do pleno ordinario do 27 de novembro, con esas cuestións que apuntaba o concelleiro Suárez Puerta. A terceira é a aprobación da acta do pleno extraordinario do 10 de xaneiro de 2025, que tamén se aprobaría por asentimento se ninguén ten ninguna cuestión que engadir. O cuarto punto da orde do día é a delegación do imposto sobre construcións, instalacións e obras, o que comunmente chamamos como ICIO, e tamén da taxa de licencia de obras ou urbanísticas na Deputación da Coruña. Vou ceder a palabra á concelleira de Facenda, a señora Pouso, para que explique esta cuestión máis polo detalle. Ten a palabra, señora Pouso. Gracias, señor alcalde. Boas tardes a todos e a todas. Ben, tratamos neste punto da orde do día o delegar a inspección do imposto sobre construcións, instalacións e obras e a taxa por licencia de obra ou urbanística na Deputación Provincial da Coruña. Como todos ben saben, na Lei Reguladora de Facendas Locales, no texto refundido 2/2004, no seu artigo 7 establecese, entre outros, que os concellos poden delegar nas competencias determinadas competencias nas diputacións provinciais a que pertencen. Entre esas competencias podemos delegar pois xestión, liquidación, inspección e recadación tributarias de impostos e tasas municipais. Neste caso, o que estamos é delegando a inspección do imposto de construcións e a taxa por actividades urbanísticas. Temos a adopción deste acordo, ten que ser adoptado pelo Pleno e logo terá que ser publicado, unha vez se aprobe, terá que ser publicado no Boletín Oficial da provincia. De todos é sabido que os medios que temos na Unidade Técnica de Urbanismo son insuficientes para levar a cabo a comprobación e inspección desas obras unha vez que se realizan. Saben todos vostedes que na data actual a maior parte das obras realízanse a través da comunicación previa e que o imposto de construcións que deriva desas actuacións urbanísticas é un recurso económico importante para os concellos. É preciso que levar a cabo esa inspección e esa comprobación para evitar a perda de ingresos na recaudación municipal. E, polo tanto, optamos por delegar esta competencia de inspección e comprobación na Deputación da Coruña, que teñen pois máis medios que os que temos en este momento no Concello, e tendo en conta tamén pois que os precios que vamos a ter que pagar, esas cuotas que vamos a ter que pagar, veñen tamén establecidas, será o 5% da recaudación líquida en período voluntario derivado desas actividades de inspección. E no que respecta aos recargos do período executivo, como todos saben, a tramitación da recaudación executiva conleva máis gastos e máis trámites que cando a recaudación se efectúa en período voluntario, e en estes casos do período executivo van a obter o 75% dese recargo será o que teñamos que abonar a Diputación. En canto ao tema das sancións que se impoñan, serán o 50% reverterán nas arcas municipais e o outro 50% reverterán
para a Diputación. Polo tanto, ese é o punto que traemos hoxe para a aprobación e é delegar na Diputación Provincial da Coruña a inspección do tributo do icio e a taxa de licencia de obras ou urbanística pola realización de actividades administrativas. Polo de agora, máis nada, moitas gracias. Gracias, señora Pouso. Grupos que desexen intervir. Polo Partido Socialista, señor Suárez Puerta, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. O Partido Socialista está de acordo ca proposta de cederlle a juicio e a taxa de licencias á Deputación e, por tanto, vamos a votar a favor. Máis nada, moitas gracias. Gracias. Polo Partido Popular, señora Barreiro, ten a palabra. Pois moitas gracias, alcalde, boas noites a todos e a todas. Primeiramente, quisera facer unha puntualización que nos chegou hoxe ás 12:25 da mañán un novo documento, unha proposta de alcaldía que vostedes, non sei se é unha emenda que fan a proposta xa feita inicialmente, pero que temos que decirlle e indicarlle desde este grupo municipal que meteron este documento sin estar dictaminado pola Comisión Informativa e sin formar parte do expediente. Co cal, non sei se é outra coladura pola porta de atrás como nos fixeron coa reglamento do taxi ou que é o que pretenden facer, se emendarse a sí mesmos. Co cal, eu entendo que este punto non pode ir dentro do expediente. Por outra banda, pois traenos hoxe aquí a este pleno a aprobación inicial dun expediente para a delegación na Diputación da Coruña a inspección do imposto sobre a construción, instalacións e obras, o que normalmente chamamos o ICIO, como decía a señora Pouso, así como a taxa pola licencia de obras ou urbanística. Analizada pormenorizadamente, chama a atención varias cousas. En primer lugar, que sexa precisamente o bloque que impida delegar esta competencia á Deputación da Coruña gobernada polo PSOE e polo Bloque, unha función que podería ser prestada perfectamente desde o propio Concello, como ben dixo a señora Pouso, que se de todos era sabido certa carencia, vostedes a través dun sistema que chaman oferta de emprego público podían haber reforzado o Departamento de Urbanismo e facer esa oferta en tempo e forma metendo as persoas e os funcionarios públicos municipais para que fagan este traballo. É moito chamativo en todo caso porque o Bloque Nacionalista Galego hasta as eleccións municipais pedía precisamente a derogación e a supresión das diputacións. Leva no seu programa de goberno. Non sei cal é ese municipalismo que se quere impulsar desde aquí. Dende logo, nós si somos municipalistas e nós non queremos vaciar de competencias a administración local. E foron vostedes mesmos os que o incluíron no seu programa no que concurriron ás eleccións. Por lo tanto, chámanos a atención e é canto menos incongruente. Esa non só eso, xa non é que se lle dé a delegación á Diputación da Coruña, senón que lle imos premiar cun 5% da inspección unha vez que se verifique se existe entre a persoa que declara ou presenta a súa licencia ou que finalmente se fai na obra. É dicir, se unha persoa quer construir unha casa e declara que pagou 100, o día que se remate esa casa vai a pasar á Diputación e vai a dicir, non, é que vostede aquí fixo 150. Entón, vai a ter que pagar un imposto do cal ese 5% leva en vía voluntaria a Deputación e en vía executiva o 75%, mas como vostede dixo moi ben expresado na súa intervención, señora delegada de Facenda. Entón, non entendemos ben que gaña a veciñanza máis alá de penalizar aquel cidadán que cumpre cas normas, que presenta a súa licencia e que fai e cumpre coa normativa local vixente, que é onde se pon o foco. Nos creemos e consideramos estamos a favor de que se vixíe, estamos a favor de que se cumpra a lei, pero debemos vixiar a todos, non só os que presentan unha licencia de urbanística. Terase que vixiar, facer cumprir as normas tamén aquelas persoas que fan obras e que non declaran nada no Concello. Senón esas persoas quedarían impunes. E iso tampouco sería xusto. E que, pois eso, que non sexan só os que presentan a solicitude, os que vayan a poñerse
nese foco que vostedes queren botar balóns fora hacia a Deputación, porque saben que é un problema. Eu non sei que tipo de municipalismo se exerce neste Concello, cando ou ben se lle quere dar á Xunta unha guardería ou ben se lle quere dar á Diputación a inspección dunha tasa. Non o entendo moi ben. Polo tanto, nós vamos a presentar en tempo e forma as nosas alegacións, pero que saiban que para presentar este afán recaudatorio que teñen vostedes non conten con nós. Vamos a votar en contra. A señora Barreiro, ten a palabra a señora Pouso para a quenda de réplica. Vamos a ver, señora Barreiro. Plantea vostede distintas cuestións. En canto ao tema de defender competencias, Calidade de membro do goberno que ten que explicar a proposta de goberno. Non, isto non é unha proposición, señora Barreiro. Isto non é unha proposición. Isto é, efectivamente, isto é unha proposta de goberno e ten a potestade para responder en nome do goberno. Efectivamente, igual que fai o alcalde despois de cada proposta de goberno. como creo que como tema de delegada de Facenda en este momento estou máis que xustificando a atribución de poder ter o uso da palabra para intervir neste punto. Dito isto, en canto ao que vostede fai referencia, a realidade, señora Barreiro, é que hoxe en día as diputacións están aí, e están aí cunha serie de competencias, e entre elas un é de dar apoio e soporte aos concellos e de reforzalos en todo aquilo no que os concellos non somos capaces de chegar. Dito isto, sorpréndeme a súa intervención porque xa que vostede está tan preocupada de toda a cuestión que se fai en obras, de que eso se faga dentro do propio Concello, non sei como no seu día delegaron na Axencia de Protección da Legalidade Urbanística a supervisión desas obras. Eu, pola miña parte, quero que, de cara aos cidadáns de Ribeira, que teñan moi claro que toda aquela persona que faga a declaración da comunicación de obra cumprindo co que realmente vai facer, pode estar tranquilo, porque non vai a ter ningún problema de ter ningún recargo nin de ter ninguna liquidación a maiores. Agora ben, aquelas persoas que fagan comunicacións de obra ou soliciten licencias de obra con presupostos, digamos que por debaixo do valor real das obras que se acometen, esos son os que van a ter a inspección e son os que van a ter que pagar a maiores. Señora Barreiro, lembrolle que temos en este momento tamén na plantilla municipal, en un posto de segunda actividade, un inspector urbanístico que se dedica precisamente a estar atento e a supervisar toda, se me deixa completar a miña intervención, yo agradecería. Esta persona se dedica a recorrer o municipio e a supervisar que todas aquelas actuacións urbanísticas que se están realizando teñen cumplimentado o trámite de haber feito a comunicación previa ou solicitado a correspondente licencia. Ahora, unha cousa é iso, unha cousa é que se vai a comprobar que as obras que están teñan tramitada a comunicación previa e outra cousa distinta é abrir un expediente de comprobación. Vale, o expediente de comprobación ten máis complexidade e non temos medios en este momento para facelo directamente. No momento en que teñamos os departamentos suficientemente dotados, pois sí que poderemos recuperar esta delegación que hoxe en día, co fin de evitar pérdidas económicas e pérdidas de recursos ao Concello, estamos delegando na Diputación. Agora, os cidadáns que cumplen religiosamente ca normativa que temos no Concello, que fan esas comunicacións de obra debidamente, de acordo co que executan, esas persoas teñen que estar absolutamente tranquilas. Os que, evidentemente, non poden estar tan tranquilos son aqueles que meten presupuestos que están por debaixo do valor real da actuación que acometen. E con eso, eu creo que queda todo máis que aclarado. Moitas gracias. Gracias, señora Pouso. Ben, imos proceder á votación deste punto cuarto, que é a delegación do ICIO sobre o imposto de construcións, instalacións e obras e da taxa tamén de licenza de obras urbanísticas na Deputación da Coruña. Votos a favor? 11. Votos en contra? 10. Queda, por tanto, aprobada este punto.
Pasamos xa ao punto 5, que é a modificación da ordenanza reguladora do prezo público polo servizo de estacionamento de vehículos no aparcadero subterráneo municipal do Centenario. Ben, como viron na documentación, hai unha pequena modificación de 2 puntos que é sobre os usuarios abonados co fin de mellorar a experiencia que poida ter calquera abonado para evitar que teña que vir sempre ao Concello. Facilitamos que o pago dos abonos turísticos poida facerse por adiantado no propio aparcadoiro e non teña que facerse obrigatoriamente no propio Concello. E, ademais, en suxestión da Asociación de Empresarios e Empresarias de Ribeira, antes tiñanse que facer o pagamento dos bonos de desconto que tamén facilita a Asociación de Empresarios e o Concello de Ribeira. A Asociación de Empresarios tiña que pagar previamente polos bonos antes da súa retirada e posteriormente repartíanse polos comercios nos que estaban adheridos a esa campaña de promoción do aparcadoiro municipal. Pois ben, dende a asociación pediúsenos que se había posibilidade de facer esa modificación para que a asociación non teña que adiantar os cartos antes de aplicar eses descontos nos bonos. Por tanto, imos facer que eses bonos de desconto sexan mediante autoliquidación nos termos que imos poñer no convenio, non? Para que sexan a posteriori, unha vez nos traen os bonos de desconto que aplicaron, faremoslle esa autoliquidación. Grupos que desexen intervir, polo Partido Socialista, señor Suárez Cuarta, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, como acaba de decir, o que se trae unha modificación formal basicamente de 3 artículos, do artículo 4.4, do artículo 8.2 e 8.4, no que se solicita, como ben acaba de decir, o pago de bonos de desconto tramitados por entidades colaboradoras, é dicir, basicamente pola Asociación de Empresarios, que nos fixo a petición que acaba de decir, consta de informe favorable de tesorería, de intervención e de secretaría. Por lo tanto, entendemos que é unha petición que se pode atender, lóxica, e que debería sacarse adiante. Por último, xa que se tende a mezclar aquí de todo un pouco, sinalar tamén que este aparcamento é un parking que ten unha normativa e que dita normativa tense que respetar. Por tanto, todo aquel que empregue o parking se non está de acordo en seguir a normativa pode deixar de empregalo, ou senón atender ás normas que para eso se fan e para eso se votan neste pleno. Nada máis, moitas gracias. Grazas. Quenda do Partido Barbanza Independente, ten a palabra a señora Pouso. Ben, como xa se explicaba aquí, trátase dunha modificación puntual desta ordenanza fiscal co fin de facilitar pois a xestión deses bonos que se gestionan a través dese convenio que asinamos ca Asociación de Empresarios. Inicialmente tiñamos previsto que a emisión deses bonos fosen en réxime de autoliquidación, é dicir, co pago por anticipado, pero surdiu e puxeron ao caso en riba da mesa os da Asociación de Empresarios que danse moitas veces a situación de que de todos os bonos que eles reparten polos comercios, moitos deses bonos quedan sin utilizar, co cual pois entraríamos, digamos, que en unha dinámica de ou xestionar devolucións de ingresos ou estar aí acarreando unhas situacións, digamos que anómalas. Para evitar isto, o que se vai facer é que en vez de réximen de autoliquidación, pois farase mediante liquidación, é dicir, pasaráselle a factura, emitiráselle a factura correspondente aos bonos que presenten unha vez que esos bonos efectivamente sexan entregados no parking. E por outra banda, pois tamén se regula xa especificamente a forma de pago desos abonados que sean temporales en períodos vacacionais para que se podan xestionar directamente dende a propia instalación. Mais nada, moitas gracias. A señora Pouso, quenda do Bloque Nacionalista Galego, señora Betanzos, ten a palabra. Ola, boas noites. Señor alcalde, concelleiras, concelleiros, veciñanza de Ribeira. Dende o Goberno local de Ribeira preséntase unha modificación da ordenanza reguladora do aparcadoiro do Centenario que permitirá mellorar a súa xestión. A modificación que hoxe presentamos xurde polo compromiso acadado entre o Goberno local e a Asociación de Empresarios e Empresarias de Ribeira. Diálogo que se mantivo co seu representante e presidente da asociación, don Francisco Martínez.
Esta modificación favorecerá o tecido empresarial que xestiona a Asociación de Empresarios de Ribeira, o non ter que adiantar o pagamento dos bonos e tickets de desconto do aparcadoiro do Centenario que ofrecen no comercio e hostelería por compras e servicios. Desta maneira, evitarase que a asociación teña que asumir o pagamento por adiantado e facilitaremos que só teñan que aboar os tickets que realmente usaron. Todo elo mediante autoliquidacións en función do que se acorde ca asociación. Tamén queremos facer memoria e informar das actuacións que se fixeron dende que chegamos ao Goberno. En outubro do 2023 aprobouse o Regulamento de Réximen Interno e Ordenanza Fiscal, pasando a ser unha instalación de xestión pública, atendendo á demanda histórica de municipalizar os servicios cos precios populares para toda a veciñanza, sendo o aparcadoiro máis barato da comarca e un dos máis baratos do país. En xaneiro do 2024 entraba en vigor as novas tarifas, sendo o precio por 2 horas de tan só 1,50 céntimos. 1,50 €. E se compras no comercio local con descontos de hasta 30 céntimos. Tamén se habilitaron os bonos mensuais de 24 horas por 60 €, 12 horas por 35 €, de luns a vernes 24 horas por 43 € e sábados e domingos 24 horas por 25 €. Continuamos traballando para detectar as deficiencias da instalación. En abril, o informe técnico das deficiencias derivadas de anos de abandono acadaba un importe de 900.000 €. Para que o aparcadoiro pudera dispoñer de medios humanos e materiais que aseguren un adecuado servicio ás usuarias e usuarios ás 24 horas, adxudicouse á empresa Cicle o servicio de conserxería e vixilancia por un importe de 337.000 € por 2 anos. En setembro, para a renovación integral da maquinaria, adquirindo as últimas tecnologías con control de matrícula, pago telemático, sistema de lectura de códigos QR, para unha mellora na xestión do aparcadoiro, adxudicamos un investimento de 163.000 €. O pasado outubro do 2024 aprobamos o importe de 1,5 millón de euros que se destinará ao rescate do aparcadoiro. Importe que non se tería que aboar sino o Goberno do Partido Popular por unha xestión pública directa no canto de regalarlla a unha empresa privada ao longo de 50 anos en contra da veciñanza de Ribeira. Como sempre, o Partido Popular favorecendo os intereses das empresas privadas. En todo caso, dende o Goberno local, seguiremos acometendo melloras no aparcadoiro e facendo deste espazo un lugar axeitado onde estacionar os vehículos para realizar labores, compras ou traballar. Estamos convencidas e convencidos de que todas as xestións que estamos a cometer prestarán un servicio esencial tanto á veciñanza como ao propio comercio local e hostalería, xa que terán un aparcadoiro asequible para a súa clientela. Moitas grazas. A señora Betanzos, que é do Partido Popular. Señora San Pedro, ten a palabra. Boas noites. Ben, pois entendemos, como se explicou previamente, esta nova modificación como un xeito de equiparar pois ese procedimento que a Asociación de Empresarios reclamaba para pasar pois do que é a autoliquidación á liquidación, ese acordo que ten como entidade colaboradora e que ao mesmo tempo mantén pois con outro aparcadoiro do municipio tamén como o da Plaza de España. Un xeito, ademais, de pagar só polo que se consume e de facerlles pois máis sinxela esa posta a disposición dos tickets que se reparten a través do comercio e que, como digo, pois só se van a pagar os que se usen como non podía ser de outro xeito. Porque os establecementos locais pois non só teñen unha calidade, uns produtos extraordinarios, sino que tamén, para descoñecemento de moitos ribeirenses todavía, pois nunha gran porcentaxe,
pois teñen ese aliciente de repartir os bonos de media hora para o aparcamento, neste caso municipal, que moitas veces pois utilizamos nese ratiño para poder facer as compras. Tamén sería conveniente poder estudar, e me imagino que dende a Asociación de Empresarios tamén se ten posto en coñecemento do Goberno, pois que dado a gran cantidade de horas que consumen a través destes bonos para o comercio local, pois se poida facer unha bonificación tamén ao que é esta entidade de colaboración. De todos modos, teño que decir que, unha vez máis, vemos como se redactan as cousas sin ter claro cal vai a ser o procedimento de xestión, posto que esta ordenanza aprobouse recentemente, de novo, creo que sin falar cos axentes implicados, do mesmo xeito que podemos ver unha e outra vez, semana tras semana, como os abonados protestan, siguen esperando explicacións por parte do goberno tripartito en forma de promesas de que se vai haber unha xuntanza cos abonados. Seguimos a día de hoxe sin ter conocemento de que tiveran vostedes ou que vayan a ter próximamente unha xuntanza con todos eses abogados que fixeron pois non só queixas na oficina de consumo, sino que veñen aquí ao Concello, que fan queixas por escrito, que solicitaron esa xuntanza para que se lles den explicacións directamente por parte do goberno e que, dende logo, o que teñen a día de hoxe como resposta é a nada. Unha información insuficiente, sen dar a cara, poñendo como escudo aos empregados do aparcadoiro e poñendo despois tamén pois esas de manifesto esas presas coas que se puxo en marcha pois todo isto sin saber cales van a ser esas condicións, nin cales van a ser as normas pois para moitos desos usuarios que fan preguntas todos os días e que non teñen absolutamente ningunha resposta. É verdade que de boas a primeiras cobrouse ese incremento, ese adianto da anualidade, efectivamente, sin ofrecer ningunha garantías, ningunha seguridade, mándanse, como xa sabemos, pois para a terceira planta con todas as deficiencias que presenta e, dende logo, os veciños o que queren é diálogo e os veciños o que queren é que se lle expliquen as cousas, que se fale con eles. O levan reclamando moitísimo tempo, señor alcalde, o reclamamos tamén neste pleno varias veces dende o Grupo Municipal Popular e a día de hoxe siguen sin dárselle unha explicación, nin por parte da concelleira que leva o tema, nin por parte do alcalde. Eu creo que ese 24/7 do que tanto se presume queda moi lonxe do que é a realidade. Falaba tamén a señora Betanzos de que non sei que, do goberno do Partido Popular, que de costas a veciñanza lle dou un parking. Mire, ese parking, señora Betanzos, se podería haber aforrado moitos cartos, xa lle dixemos varias veces. Saquen ese parking a licitación, porque recordo que ademais cando se sacou no pasado, xente do seu goberno estaba no goberno, e polo tanto, ese goberno do que tanto falaba, agora tamén é o seu goberno. Non se olvide. Pero mire, eu digolle que con esos 2 millóns de euros que se van a gastar ahora no parking se podían adicar pois a moitísimas cousas. Xa falamos, está o polígono industrial, esas deficiencias a día de hoxe que todavía non se licitaron, efectivamente moita parálisis, pero non sabemos ademais se esos cartos, señora Betanzos, a día de hoxe van a ser suficientes para pagar o que nos vai a custar o parking, así que me parece a min que todo isto do parking todavía vai a ter para moitísimos máis capítulos daqui en diante. O que lle pido, señor alcalde, falando deste tema, é diálogo ca xente que está pagando un abono anual nese aparcamento. Gracias, señora San Pedro. Ben, algunhas das cuestións que está dicindo directamente son mentira. Vostede segue mentindo gratuitamente para intentar enlear un debate que non é tal, non? En primeiro lugar, esa ordenanza fíxose non con premura, fíxose con calma e, ademais, propúxoselle a Asociación de Empresarios que fixese alegacións. Evidentemente, hai veces que pode quedar algunha cuestión atrás e por iso a Asociación de Empresarios fixo esa proposta que nós vemos razoable e por iso hoxe hai esta modificación da ordenanza fiscal precisamente para facilitar que a Asociación de Empresarios non teña que adiantar os cartos dos bonos que non se vayan a empregar. Por tanto, é un beneficio para todos os comerciantes de Ribeira que ven como os usuarios estacionan o coche no aparcador do Centenario e despois van facer as súas compras ou os seus recados. Con respecto ás supostas deficiencias que hai no terceiro andar, mire, nos encargamos un informe tanto sobre a iluminación como sobre a calidade do aire. Todos os informes técnicos que temos no Concello de Ribeira dan o seu visto bo con creces a calidade de aire e de iluminación que ten o aparcadoiro. Pero non ten que ser a concelleira de Facenda ou o alcalde quen lle responda aos usuarios e usuarias que presentaron a súa queixa ou a súa suxestión por escrito, evidentemente. Vai ser o propio técnico ou técnica
que leva esa xestión e nos próximos días seguramente xa lle chegará esa resposta cos informes técnicos, non cunha valoración política que podamos facer dentro do Concello, non, estamos falando de cuestións técnicas. E despois, con respecto ao que dicía de que se queremos aforrar cartos, pois yo temos que licitar unha empresa privada, pois díganos, por favor, cal é esa empresa que vai a non asumir investimento que hai que facer nese aparcadoiro, porque estamos metendo 1 millón de euros na reforma do centenario e rúas axacentes, basicamente por unha cuestión fundamental. Non reformamos o centenario porque sí, reformámolo basicamente porque hai que rematar coas humidades e coas filtracións de auga que no seu día pois non se tiñan rematado. E se hai algunha empresa que vai a investir ese millón de euros que vai a renunciar ao beneficio empresarial e que vai a perder cartos, estupendo, díganos que empresa é, que estaremos encantados de chamar a esa empresa que vai perder cartos pola xestión do centenario. Por favor, teñamos un pouquiño de rigor e seriedade na hora de debater, de facer algunhas acusacións nas que están constantemente reproducindo e teñamos altura de miras a hora de facer algúns debates como este, que, por exemplo, non teñen ningún tipo de cuestión política máis que facilitarlle a algunhas entidades que poidan prestar o seu servizo da mellor maneira posible. Imos pasar á votación desta modificación da ordenanza reguladora do precio público do centenario. Votos a favor. Unanimidade. Grazas. O punto 6 da orde do día é o proxecto para a execución das obras de recuperación e posta en valor da senda do río Saíñas. Como verán, na documentación que consta no expediente, pois simplemente o que hoxe queremos aprobar é o proxecto básico de execución desas obras, da recuperación do río Saíñas e tamén dos muiños, e tamén pois declarar a súa interese público para poder facer a ocupación dos terreos necesarios que nos permitan desenvolver ese proxecto. Por tanto, grupos que desexen intervir, polo Partido Socialista, señor Suárez Puerta, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, se nos presenta o proxecto de recuperación e posta en valor da senda dos muiños da auga do río Saíñas, incluída no PSTD e financiado cos fondos Next Generation. Ben, en primeiro lugar, sinalar xa certamente hai cousas que xa se ven vir de lenxe e tal. Bueno, o proxecto está aquí, é de outubro de 2024. Eu xa, para empezar, porque despois aquí se van a dicir que todos son herencias e todo está deixado feito e todo, pero bueno, o proxecto de outubro de 2024. Ben, subirá dende o parking do que actualmente o Lidl ata o muiño de auga do río Saíñas. Tanto o proxecto como calqueira que sea coñecedor da zona sabe que esa zona está sin urbanizar e que ten abundante vegetación. Esta obra adáptase ao Plan Xeral de Ordenación Municipal, que tamén se fixo no ano 2002, por si tamén queremos decir que o herdamos. O proxecto da senda terá un ancho polo proxecto que se me implantando de uns 2,5 metros e se vai a facer unha longitude de 463,51 metros, no que se prevé empregar tanto zahorra artificial como algún tipo de suelo seleccionado, así como facer a instalación dunha ponte de madeira de 300 por 100 con unha barandilla de estilo romano que tamén será en madeira. Preténdese esta vez de forma sorpresiva cumplir as normas de accesibilidade, tendo en conta isto para que calquer veciño poda usala e non deixando de lado os veciños que teñan algún tipo de necesidade e se vexen impedidos. As expropiacións que se van a levar a cabo se valorarán en 27.630 euros, serán de 29 parcelas, 1.949 metros cuadrados de parcelas rústicas, 445 metros de parcelas urbanas. Terá un presupuesto de 91.291,46 euros, que sumado o IVA quedará en 110.000 máis menos.
para facer obras esta vez un plazo de 4 meses. Supónse que no primeiro mes se farán os traballos previos en movimentos de terra, no segundo se seguirán con os movimentos de terra, os pavimentos e as drenaxes, no terceiro se añadirá a estrutura, é dicir, a ponte da que falaba anteriormente, finalizando os movimentos de terra, e no cuarto mes se finalizarán os movimentos e realizarase unha recuperación do entorno ambiental. Bueno, esta é a idea inicial. Entendemos que isto é unha acción que se debe facer tanto para beneficiar tanto os veciños como os visitantes, por eso se aprobou no seu momento por parte da corporación por unanimidade, por eso entendemos que agora mesmo se debe seguir hacia adiante. Nada máis, moitas gracias. Grazas, señor Puerta. Quen do Bloque Nacionalista Galego? Señor Alberti, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Ben, boa noite a todos e a todas e tamén aos veciños que nos están a ver dende a casa. E queria aproveitar esta oportunidade de traer isto a pleno para falar, non, e destacar a importancia fundamental de coidar o noso medio ambiente. É un patrimonio que é tanto de nós como das xeracións que veñen despois, e non podemos esquecer que vivimos nun concello cunha riqueza natural inmensa, con espazos que son unha verdadeira xoia. Temos o Parque Natural de Corrubedo, temos o Parque Nacional das Illas Atlánticas e temos pois tamén o río Saíñas. Estes espazos son esenciais para a nosa calidade de vida e, por tanto, para o noso futuro. Dende o Bloque Nacionalista Galego, temos claro que o medio ambiente é a base sobre a que temos de construir un modelo de desenvolvemento sostible que respete o equilibrio entre a natureza, entre o que nos dá a natureza e entre o que nós lle devolvemos a ela. Proxectos como a recuperación da senda dos muiños do río Saíñas son un exemplo de como se poden poñer en valor os espazos naturais, promovendo o acceso público e fomentando o respeto ao mesmo tempo da nosa contorna. Con esta iniciativa non só estamos recuperando o patrimonio ambiental, o patrimonio cultural, senón que abrimos oportunidades para promover hábitos de vida saudables, un turismo sustentable, baseado no respeto e no coidado do que é noso, porque ben sabemos que o turismo descontrolado ou uns malos hábitos de uso do territorio deixan pegadas que non sempre son fáciles de borrar. Quero reafirmarme con ese compromiso do BNG. Coidar os espazos naturais do noso municipio será unha prioridade absoluta. E isto significa protexer os nosos ríos, as nosas praias e os nosos montes, e tamén actuar con responsabilidade na planificación urbanística, evitando proxectos que degraden o noso medio. Apostamos por iniciativas que recuperen e rexeneren espazos naturais que estean degradados e fomentamos a participación veciñal porque entendemos que o coidado da nosa contorna é tarefa de todos e de todas. Sabemos que queda moito traballo por facer, pero estamos preparadas para elo. Moitas grazas. Alberti, polo Partido Popular. Señora Brión, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Boas tardes a todos e a todas. Pois sí, señor Puerta, como ben di usted, é unha herencia, non se olvide. Pois sí. Pois nada, desde o Grupo do Partido Popular de Ribeira sempre apostamos por fomentar un turismo sostible e sustentable para poñer en valor o noso concello. Por iso, no ano 2022, dentro do Plan de Sustentabilidade Turística de Ribeira, no marco do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia financiado pola Unión Europea con fondos Next Generation, co anterior grupo de goberno conseguíronse casi 2 millóns de euros para varias actuacións, unhas xa executadas, como pode ser o entorno do Faro de Corrubedo, ou que mesmo agora se está facendo da Fonte Seca, o Frente Marítimo de Fonte Seca, e outras en vía de proceso, como pode ser esta da recuperación e posta en valor da senda dos muiños de auga do río Saíñas, ou o plan de señalización turística, os accesos ao Parque San Roque, o Frente Marítimo da Meisida, por exemplo. E, bueno, como dixen antes, todo isto é gracias á xestión que se fixo no seu día polo Partido Popular de Ribeira. Pois, con esta actuación, no entorno do cauce fluvial, vais a recuperar un paseo que os veciños da contorna tiñan moito interés. Un deses veciños foi o que nos puso en conocemento, facilitando a información necesaria, facendo un traballo previo excepcional para poder levar a cabo o que agora se está facendo, que é levar a cabo este proxecto. E temos que reconocer e agradecer a ese veciño xa que el mismo recuperou ese primeiro muiño. Un traballo persoal sin colaboración de ningunha administración. Con estas actuacións, desta maneira, poñeremos en valor unha zona de gran valor patrimonial e natural, xa que tamén se une ca Congostra e co petrolífero da Pedra das Cabras.
que tamén sería bo que se tuvera en conta a hora de facer estas actuacións, non? E, bueno, dicirlle á señora Reverte que xa que dende o seu partido están tanto a favor de recuperar, nada, solo recordarlle que o Río de Artes tamén é unha prioridade. Moitas gracias. Grazas, señora Brión. Ben, pois, efectivamente, a ver se cadramos todos que isto é importante, non? Cuidar o medio natural e tamén darlle, pois, unhas infraestructuras aos propios veciños e tamén a todas as persoas que nos visitan de calidade e que descubran o noso patrimonio natural nunhas boas condicións de accesibilidade e tamén de posta en valor. Pasamos á votación do punto número 6, que é a aprobación para o proxecto de execución desas obras de recuperación e posta en valor da senda do río Saíñas e tamén a súa declaración de utilidade pública. Votos a favor? Aprobado por unanimidade. Grazas. E pasamos ao punto número 7, que é a adscripción do inmoble de patrimonio da Seguridade Social ao Concello de Ribeira para o seu destino de uso público. Estamos falando dun acordo plenario que se celebrou no ano xa 2020, pero que se deixou sen efecto. Tras múltiples cuestións, idas e vidas de documentos, seguimos a voltas con que o espazo que hoxe en día ocupa a unidade de condutas aditivas pois segue sen ser do Concello de Ribeira. Actualmente alberga aí unha unidade de condutas aditivas que me gustaría pois destacar algunhas das cuestións máis importantes que está facendo non só para os habitantes do Concello de Ribeira, senón tamén para os da Pobra do Caramiñal, Boiro ou Rianxo, así como persoas que veñen de Porto do Son. É unha unidade de asistencial a persoas con problemas de adiccións e comeza o seu funcionamento en 1993 e ademais ten unha unidade de día, un centro de actividades dende o ano seguinte, dende o 94. Aínda que a maior parte do seu financiamento provén do Concello de Ribeira, como ben digo, asiste a persoas que necesitan pois de toda a comarca, non? O seu servizo está integrado dentro da Concellería de Sanidade que dirixe o concelleiro Juan Luis Furones. Está dirixido por un xefe de servizo composto por varios profesionais, tanto como hai psiquiatras, psicólogos, unha traballadora social, unha graduada en enfermería, un auxiliar en clínica, un monitor mestre en carpintería, unha monitora de actividades formativas, educativas e un auxiliar administrativo. E, ademais, gustaríame salientar que os rapaces e rapazas que traballan co carpinteiro, que traballan nese obradoiro de carpintería, fan traballos magníficos para o Concello de Ribeira, traballos sociais, porque estamos falando da instalación dos beléns de Ribeira e de Aguiño, estamos falando da restauración da aldea de Sálvora, e ao longo destes últimos 30 anos de funcionamento vemos que esa unidade de condutas aditivas pois está facendo un traballo magnífico coas persoas que asiste. Estamos falando de volumes anuais que chegan por volta dos 650 pacientes nunha unidade asistencial que é relativamente pequena. Por tanto, vemos que é necesario ter en conta de que ese edificio non é municipal, queremos que así o sexa e por iso hoxe traemos ao pleno o seu debate para a cesión durante un período de 30 anos. Xa lles avanzo que isto non vai a ser o último que fagamos dentro do Concello de Ribeira, porque precisamos que ese equipamento sexa propiedade do Concello de Ribeira para que algún día poida ter outro tipo tamén de utilidades e poidamos facer investimentos fortes na súa reforma. Dito isto, grupos que desexen intervir. Partido Popular. Ten a palabra, señora San Pedro. Moitas gracias. Pois efectivamente hai que loar o traballo que se fai dende a UCA, dende a Unidade de Condutas Aditivas, que pois dende logo faise un traballo pois espléndido, estupendo, con grandes profesionais. Falábase tamén desa parte que levan de carpintería, onde pois colaboran activamente coa actividade social, co mantemento e que apostan valor de moitísimas partes do noso concello, pero tamén teño que dicir que, señor alcalde, efectivamente, isto ten gran importancia que pasa a ser de titularidade municipal.
Eu sei que a vostede todo o que eu digo lle molesta, que o tacha e o tilda de mentira, pero eu tamén teño que decir que a Tesorería da Seguridade Social, e supoño que isto xa me dirá que mentira non é, fai esta solicitude de cesión do inmueble o 29 de xaneiro do 2024. Fai exactamente un ano. Entón, dá-me a impresión de que este é o primeiro papel que se move para levar a cabo pois este expediente que tanto interés ten para o noso Concello e que, dende logo, pois claro que é de moitísima utilidade, que é necesario pois rematar con esas xestións que se iniciaron pois xa fai un montón de tempo, porque como saben ese edificio da Tesorería estaba cedido a Educación. Educación fixo pois esa reversión de novo á Tesourería, a Tesourería pois había feito pois esas xestións co Concello de Ribeira. Temos aquí o acordo que me parece que é pois de agosto do 2020 para aceptar esa cesión de uso en favor do noso Concello. Cambiou a norma polo que nos transmite aquí a Tesourería Xeral da Seguridade Social, pero, dende logo, como digo, fai un ano que se lle remite un escrito ao Concello de Ribeira para mover este expediente. Polo tanto, eu agardo que non sexa o último papel que se trae aquí con respecto a este tema, pero que, por favor, non volva a quedar outro ano no tinteiro, porque despois, claro que comezamos a entender pois moitos dos problemas e moitas das desavenencias que hai por parte da veciñanza neste Concello. Señora San Pedro, descoide que con nós non van a quedar todo no limbo como pasaba no pasado. Votos a favor desta adscripción do ben inmoble de patrimonio da Seguridade Social ao Concello de Ribeira. Aprobado por unanimidade, moitísimas grazas. E pasamos xa á parte de mocións. A primeira delas é a proposición presentada conxuntamente por BNG, PBBI e PSOE sobre as medidas orientadas á recuperación da produción de bivalvos nos bancos marisqueiros. Para a súa intervención e defensa ten a palabra o señor Abraldes. Gracias, señor alcalde. Boas tardes todos e todas. Tenemos esta moción a pleno os tres partidos do goberno, o BNG, o PBI e o PSOE. A demanda de implantación das medidas orientadas á recuperación da produción de bivalvos nos bancos marisqueiros. Como todos sabemos, a actividade marítima pesqueira no noso municipio supón unha importante fonte de xeración de riqueza na que depende directamente o sustento de moitas familias que aquí residen. Tamén afecta indirectamente aos sectores económicos que desenvolven distintas actividades en terra. Dentro desta actividade, o que hoxe nos ocupa na presentación desta iniciativa referido á extracción de bivalvos. Tras contactarnos con mariñeiros que se dedican a esta actividade, trasladamos a súa preocupación en relación aos descensos de capturas, acusadas principalmente ao derradeiro ano 2024. Por outra banda, os datos que publica a través da plataforma pescagalicia.gal móstranos a baixa de capturas, o que mostra unha mingua de capacidade de produción das distintas zonas de explotación, nas que fainan os mariñeiros das cofradías de Ribeira, Carreira, Guiño e Palmera. Como exemplo alarmante, temos unha evolución de datos en kilogramos. Extraímos entre o ano 2020 e o 2024, que a modo de resume, resíntese, na lonja dos nosos municipios, reflexan as seguintes. Na lonja de Ribeira, no ano 2020, 86 toneladas, importe 1,5 millón de euros. No 2024, 35 toneladas de capturas, un importe de 770.000 euros. A diferencia de 50 toneladas de menos, un importe total de 780.000 euros de baixa. O descenso de capturas é dun 58% con 38, e un importe dun 50%. Na lonja de Ribeira, no 2020, 56 toneladas de meixas, de bivalvos. Da Guiño, 56 toneladas, 935.000 euros. No 2024, 11 toneladas. Unha facturación de 207.000 euros. Unha diferencia de 44 toneladas. Unha baixa de 728.000 euros. Un descenso de capturas de casi un 80%. Un importe baixo de 77%. Ante a realidade que nos mostra os datos expostos, é necesario que se adopten medidas a orientación, a recuperación de produción de bivalvos nos bancos marisqueiros das concesións das nosas cofradías, con fin de garantir a continuidade das actividades de extracción. E polo que solicitamos á Corporación Municipal o apoio á adopción dos seguintes acordos. Primer punto,
Instamos a Consellería do Mar a realizar un estudo de análisis a causas principal da perda de produción das rías galegas, especialmente da ría da Arousa, que propoña vías para enfrontadas. Segundo punto, instalar a Consellería do Mar da Xunta de Galicia a aumentar as axudas económicas ás cofradías do municipio de Ribeira, coa finalidade de labrar, sementar nas zonas do marisqueo. Terceiro punto, que por parte da Consellería do Mar se impulse en posta en marcha dun jache de criadero de semente de ameixa nas zonas de Guiño con fin de abastecer a semente e a recuperación productiva de bancos marisqueiros. Señor Abraldes, que anda do Partido Socialista. Señor Suárez Puerta, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, cos datos que se nos acaban de trasladar, que resumidamente ven a ser un descenso de un 50% na lonxa de Ribeira, en cantidades económicas dun 58,38 en cantidades en kilos, e de casi un 80% en kilos en Aguiño e de un 78% casi en Aguiño, poderíamos afirmar que se isto fose unha empresa estaría na quiebra casi total. Casi imposible que estes descensos que ademais, polo que se ve, se miran as estadísticas un pouco máis polo miúdo, son progresivos, que están facendo un dano a toda a población de Ribeira. Pois sempre falamos de que somos o primeiro porto de baixura, sempre Ribeira sabe amar, pero Ribeira cada vez sabe menos amar e Aguiño, polos datos, pois debe saber aínda menos. Para afrontar isto, o que pedíamos era un estudio e solucións. Bueno, a resposta do Partido Popular é unha emenda que xa vou adiantar, é a de sustitución á totalidade. Se foron de engádega, pois non tería problema ningún en que aquí se convocara o Consello Local de Pesca e faláramos de todo isto, pero realmente creo que o Consello Local de Pesca non vai a solucionar o problema que temos con este descenso de capturas. Polo tanto, vamos a intentar falar un pouco de os problemas e da situación que hai agora realmente. O Partido Popular ahora mismo se encontra nunha situación de negación. Eles só les falta negar o cambio climático, pero bueno, se nos remontamos un pouco ao ano 2018, este pleno aprobaba por unanimidade de todos os membros unha proposición en contra da explotación mineira de cobre en San Rafael, na canle media do río Ulla, para evitar contaminación. Daquela era noticia porque o Partido Popular, que dirixía aquela o goberno, era o máis importante do goberno PP na Coruña, e oponse a megamina de Touro. Sin embargo, a día de hoxe xa cambiaron un pouco as tornas, porque o Partido Popular, como ben digo, agora é negacionista, xa non existe contaminación ni nada polo estilo, só lles falta estar en contra tamén da Axenda 2030, entonces empezan a solicitar de novo a reapertura desta mina. Touro, la mina tóxica que la Xunta de Alfonso Rueda quere reabrir a 30 km de Santiago, que evidentemente terá as súas consecuencias dentro de o que son as augas da ría e dentro da nosa zona. Pero, bueno, se non chega con isto e resulta que sale un patrón maior que non é da nosa zona, resulta que o patrón maior de Rianxo era enemigo do Partido Popular e da Xunta tamén, e sale un diputado que se chama Raúl Santamaría, conocido pola súa participación en televisión, sale a decir que, bueno, que a alta mortalidade de bivalvos na ría de Arousa é causada polas intensas precipitacións do outono de 2023. Debe ser que ese ano choveu demais, entonces por eso se están producindo estas pérdidas. Xa digo, é negacionismo puro e duro. Temos un problema de contaminación que está levando a cabo unha pérdida constante, e a Xunta non está facendo o que ten que facer, que é estudiar esta situación e poñer os medios e intentar traballar para mellorar o que ven sendo o estado actual da ría. Ben, prosigo. Altri, bueno, non vamos a falar de Altri, nin do estado da fábrica que se pretende levar a cabo, nin tamén máis do mismo. O sea, todo este tipo de industrias que se están levando a cabo afectan de forma directa, non indirecta, de forma directa ao estado da ría, e polo camiño toda a serie de industrias que tamén hai que tamén contaminan a ría. A ría está, dentro do punto de vista do Partido Socialista, contaminada, e debería estudiarse, deberían buscarse solucións, deberían aumentarse as axudas para a siembra e deberíanse poñer
melloras para a recuperación productiva. E, sin embargo, a vostedes lles parece que non. Entonces, o que fan é, vamos a tirar toda esta proposta e non queremos que se faga un estudio nin que se busque solucións. O Partido Popular deso non quere nin oír falar. Di que non. Entonces, o que di é que nos temos que reunir o Consello de Pesca e para eso non queremos nin estudios nin solucións. Tampouco quere que se axude a labrar nin a sembrar, entonces eles directamente o que din é que non. Eles o que din é unha emenda de sustitución total na que aquí desto non queremos falar, non queren saber o que é. Nin, de feito, bueno, xa digo, van a ser negacionistas e probablemente nos digan que non hai ningún tipo de problema, que non pasa nada, que a ría está de maravilla e que esos datos hasta son trucados, é o que lles falta. Suárez, ten que ir rematando. Sí, ahora mismo, señor alcalde. Por lo tanto, por parte dos tres grupos do goberno, pero entendo que debería ser por a unanimidade da Corporación Municipal, instamos a que se realice este estudio, que se poñan as vías para solucionar a situación actual, que se plantexen axudas económicas para axudar ao sector, tanto o Hatchery, pero, bueno, o Hatchery é un exemplo, pero que se leven a cabo as actuacións necesarias para axudar ao sector. Nada máis, moitas gracias. Grazas, quen do Bloque Nacionalista Galego. Señor Alberto, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Ben, os datos das vendas das lonxas galegas no ano 2024 implicaron a menor cantidade de produto comercializado da serie histórica da pesca de Galiza, incluindo a pesca de marisqueo. En 2 décadas, xa viron os datos. Son datos arrepiantes que confirman a debilidade extrema dun sector que é fundamental para a economía galega e, por suposto, para a Ribeira. Para a xente que coñeza a importancia deste sector en Ribeira, dicir que representa máis do 32% do produto interior bruto local, é dicir, o sector do mar implica máis dun terzo da economía ribeirense. É certo que hai un descenso progresivo das vendas e é certo que podemos achacarlle cousas ao cambio climático, non? É certo que o cambio climático existe, cousa que vostedes, señores e señoras do Partido Popular, negaban ese fenómeno anos atrás, agora quizás lles convén, non dicir que o cambio climático existe, pero máis alá diso, todo isto ven tamén en parte da falta dunha verdadeira política pesqueira por parte do goberno galego que temos na Xunta de Galiza, un fracaso absoluto da Consellería do Mar, que non tivo nin ten como obxectivo prioritario potenciar un sector vital e do que dependen miles de postos de traballo directos e indirectos en Galiza. Non lles interesan, díganlles aos mariñeiros e mariñeiras de Ribeira a verdade, non só aos directores das cofrarías, díganlles de verdade aos seus votantes que non lles interesa salvar a ría da Arousa. Ante a crítica situación que estamos sufrindo, hai que tomar medidas. Hai que tomar medidas como, por exemplo, un urxente plan de rexeneración dos bancos marisqueiros ou un plan de saneamento integral da ría e dos ríos. Por que non dicir tamén que hai que tomar medidas como paralizar proxectos como Altri ou paralizar a reapertura da mina de Touro? Seguramente vos sonen tamén. A situación é alarmante e instamos a Xunta a crear unha comisión de estudo con expertos na universidade e centros de investigación galegos e, por suposto, tamén representantes do sector que estean aí para analizar as principais causas da perda da produtividade das rías e para que propoñan vías para afrontala. O seguinte paso sería habilitar, por suposto, partidas orzamentarias, un orzamento para levar a cabo esas actuacións máis urxentes e, para rematar, demandamos que se dé a cobertura económica e social aos traballadores e traballadoras do mar afectados polas medidas que se poñan en marcha para recuperar a produtividade. Este seguro público de produción marisqueira permitiría cubrir as eventuais perdas nos paros na actividade. É algo que se asiste no sector agrario, por exemplo, e creemos que se podería utilizar unha fórmula semellante no caso da produción marisqueira. Con respecto ao que se menciona da produción de semente, somos partidarios de incrementar esa produción de moluscos bivalvos para que Galiza deixe de ser dependente de outros países nesa materia. Penso que temos recursos de abondo, sendo, por certo, a ría da Arousa a máis produtiva por as condicións xeográficas e xeolóxicas que temos aquí. Todo o mundo coincide, empresas, confrarías, depuradoras, produtores, en que esa semente de bivalvos é o gran problema sen resolver. Pero a Xunta, no canto de poñer propostas positivas, dedícase a facer propaganda, anuncios grandilocuentes que logo quedan en fume. Vou vos aportar máis datos e a veciñanza tamén para que os saiban. En xullo do 2023 houve unha reunión cos patróns maiores. En outubro dese mesmo ano, a reunión cos patróns da Deputación. Novembro do 23, reunión con presidente de Portos. Están anotando? Abril do 24, reunión ca policía polo furtivismo. Maio do 24, festexamos o Día da Muller no sector do mar.
Decembro do 24, petición a Portos de que os redeiros usen a lonxa vella. Consellos sectoriais de pesca feitos. En xullo do 23, en xaneiro do 24, antes do verán do 24, quíxose facer e os patróns dixeron que non eran necesarios. Os patróns dixeron que non eran necesarios. En todo caso, estamos dispostas a facelo cando sexa necesario, pero hai que analizar cales son as causas da perda de produtividade da ría. Como ven, estamos constantemente traballando polo sector do mar, e que mellor maneira que ter un profesional do mar aquí no propio goberno. Por tanto, imos a votar a favor, por suposto, desta proposta e seguiremos defendendo sempre este sector fundamental para o noso Concello e para o noso país. Moitas grazas. Señor Alberti, quenda do Partido Popular. Señora San Pedro, ten a palabra. Moitas gracias. Ben, pois, dende logo, agradezo, como non pode ser de outro xeito, a preocupación e a posta en marcha desta iniciativa, unha iniciativa en apoio a un sector que, como ben se dixo aquí, pois é tan importante, non só para Galicia, que por suposto, sino para a Ribeira, onde ten pois un gran peso na súa economía, non só directa, sino tamén indirectamente, que dende logo é o que nos ocupa hoxe, e que dende logo unha cousa é ser negacionista e unha cousa é ser negado, señor Suárez Puerta. Aquí nadie nega unha realidade que hai. Aquí nadie nega o cambio climático. Eu creo que dende o Goberno Popular demos, dende logo, pois bastantes sinais de estar intentando loitar contra o cambio climático. Dende logo, dende o Goberno anterior, medidas como a posta en marcha ao Paces fomos, se non me equivoco, se non o primeiro Concello de Galicia, dos primeiros. Dende logo, eso de que nos negamos o cambio climático, podolle decir que quenes estamos sentados nesta mesa moi lonxe de ser negacionistas. Pero, bueno, efectivamente, estamos pasando por momentos delicados no marisqueo. Efectivamente, nadie pode negar que hai unha baixada notable da produción nos últimos anos, tamén neste ano, pero tamén vemos que se descoñece cal é a realidade, o traballo que se realiza dende a Administración Autonómica en comunicación, como non pode ser de outro xeito, co sector. Tamén me chama a atención a verdade de que digan que estes datos están sacados de Pesca de Galicia, cando eu tamén entrei en Pesca de Galicia fai 2 días, os datos que saquei son bastante diferentes. Non digo eu que sexan para tirar bombas, pero son bastante diferentes, máis que nada, porque, por exemplo, xa solo falando da ameixa na lonxa de Ribeira, atopámonos que efectivamente hai un descenso notable das capturas en cantidade de kilos, prácticamente non ao 50%, pero parecido, pero na facturación estamos prácticamente falando da mesma facturación, prácticamente. Estou falando aquí na ameixa, Pesca de Galicia e lonxa de Ribeira. Entonces, que baixaron as capturas, sí, a facturación depende en que eu sacolle datos do día 25 de xaneiro. Pero ben, eu non vou a negar unha realidade, porque a realidade, dende logo, está aí, e a realidade desa baixada existe, non a vamos a negar. Ben, fan vostedes tamén unha comparativa co ano 2020, por suposto, ese foi un ano bastante bo, marcado por ese descanso dos bancos marisqueiros, pois polo tema do COVID e da pandemia, de que estuvemos pois encerrados. Pero ben, digo máis, si nós, cando recibimos esta moción, eu non sei se os patróns maiores antes do verán dixeron que non era necesario facer un Consello Local de Pesca. Eu creo que o Consello Local de Pesca pois é moito máis alá que falar cos patróns maiores, porque eu creo que é poñer pois en connivencia pois todo o que se pode tratar sobre un tema. Eu si escoitei a un patrón maior estes días na radio decir que había que convocar un Consello Local de Pesca, polo tanto, creo que efectivamente hai no que convocar, porque aquí convocáronse 2 consellos locales de pesca, un ao principio da legislatura e outro, se mal non recordo, foi polo tema dos pellets. Por lo tanto, nós si falamos cos patróns maiores cando recibimos esta iniciativa, sorprendentemente descoñecían esta iniciativa, creían que era interesante efectivamente facer ese Consello Local de Pesca, porque eu non digo que se vayan a arreglar as cousas dende logo no Consello Local de Pesca, nin moitísimo menos, porque xa sabemos cales son
a potestade que ten un concello en materia de pesca, pero efectivamente, eu non sei se saben que as cofradías tamén están metidas nunha rede que se chama Redemar e que actúan pois da man da ciencia e da man da administración. E ao mellor a partir de Redemar, pois tamén se poden buscar iniciativas comuns a partir do Consello Local de Pesca para levar adiante. Eu só digo que aí pódense tratar moitísimas cousas, porque miren, ademais de todas esas subvencións que saca a Consellería do Mar para tema de sembra, nas que ademais hai hasta 75.000 euros por cofradía, e podolle decir que creo que Aguiño presentou un proxecto de 30.000 e Ribeira un proxecto de 15.000, pero cada un pode presentar o proxecto que queira acceder hasta os 75.000 euros. Tamén se fan, como digo, pois moitísimos estudios, porque efectivamente o problema que existe hoxe en día solo se pode solucionar da man da ciencia, da man da investigación, e hai moitos estudios a través de Redemar nos que ademais participan as nosas cofradías. Eu podolles decir que algúns deles pois son o proxecto Miraslab, un estudio de sedimentos para mellorar a produtividade de bivalvos en bancos marisqueiros, 200.000 euros, outro para modernizar o sistema de recollida de datos que afectan os bancos marisqueiros, como a salinidade e a temperatura, que efectivamente veñen derivadas eso da temperatura do cambio climático, 100.000 euros, resolver tamén para identificar estirpes e individuos para o berberecho e outros tantos que están da man das cofradías como a de Aguiño e a de Ribeira. Eu o que lle quero decir é que esos anuncios grandilocuentes, señor Alberte, tamén veñen da man deste goberno, porque nunha reunión cas cofradías o señor alcalde, o señor concelleiro do Mar tamén se comprometeron a 180.000 euros para a compra de semente para as 3 cofradías, 60.000 por cofradía. E as cofradías nunca máis souberon dese tema. Polo tanto, a min estes anuncios tamén que fan vostedes xa me dirán de onde pensaban sacar a semente. Eu que creo que hai que facer ese Consello Local de Pesca para dar conta do que pode e non pode facer o Concello. Efectivamente, se o Concello pode comprar semente, que a compre, pero que non prometa despois que non faga. Moitas gracias, porque, señor San Pedro. Unha Rematou empresa... a súa quenda. Sí, pero vou rematar un momentiño. Eu o que quero é que se dé conta das iniciativas que se fan dende a Concellería do Mar para mellorar o marisqueo e para mellorar tamén a vida dos ribeirenses e das cofradías do noso Concello. Aí nos atoparánnos de verdade, que para falar de furtivismo, de marisqueo, de todo o que queiran, vamos a estar ao seu carón e, dende logo, defendendo os intereses dos mariñeiros e dos mariscadores de Ribeira. Grazas. Quenda de réplica, señor Abraldes. Gracias, señor alcalde. Moitas gracias, señor San Pedro, por ese mitin de campaña electoral que nos acaba de largar ahora aquí mismo. Señor San Pedro, dixeme a mí outro día, nos panfletos ese que saca usted todos os viernes, ese de Pinocho, que non falaba co sector. Home, eu penso que mellor que a mí no sector non pode estar moita xente, porque aparte deso, pertenezo á cofradía de Aguiño como representante da agrupación e da Xunta Xeral. E estou todos os días en contacto con eles. Ese é o problema que está habendo, todos os días. E son dos mariñeiros tamén, que me levanto ás 7 da mañán todos os días e poño roupa de agua e botas e vou para o mar, tirar polo rastro. E sabes que pasa? As capturas máis baixas da historia. Levo 32 anos ao mar e está pasando a ruína máis grande que pode pasar na ría. Eu sei que é un problema grave que está pasando, que é moi grave, e usted sabe que está pasando, e nin quer pide isto. O sector que me traslada a min, ahora mismo, que vai a ser de nós? Ahora mismo estamos... Dixíame o outro día, é que morremos de fame, como sigamos así. Porque estes datos que salen da cofradía de Aguiño este ano, 11 toneladas, son 140 personas que son, faz unha operación, sale 70 kilos ao ano. Como pode vivir unha familia con 70 kilos da mes ao ano? É imposible, é imposible de vivir. Eu sei que tamén que hai un problema co cambio climático, moi grande, que a mesa chega a esa medida e morre, está morrendo, porque non aguanta esta temperatura que ten, e ten que adaptarse. Pero temos que ir aguantando como sea. A cría non vai arriba, polo problema é isto. É un problema moi grave. O de labrar e de sementar é necesario, claro que é necesario sementar e labrar, porque se non se labra, os terrenos pechan a mesa, non dá de sí, non chega a esa talla comerciable. Pero, se usted sabe que está na Consellería, que tamén hai uns depredadores, caramusos, tanto dormiñentos e outras especies. Sabe que a línea das udas que hai ahora mesmo na Consellería para labrar, que hai unha línea,
son para bancos non productivos, señor San Pedro, non productivos, significa que non se pode labrar o que é concesión propia de cada cofradía. Non se pode labrar, hai que labrar donde nunca dá unha mesa. A ver, por favor, eso non... A ver onde estamos gobernando. Eu penso que é un problema moi grave. Bueno, falaba outro día que non vai haber ningún problema da semente. Eu penso que vamos a ter problema con a semente este ano. Por qué? Porque toda a ría que sementa é imposible de abastecer todas as cofradías. Por outro lado, dicía usted que, claro, estes últimos 3 anos, a cofradía de Aguiño, a cofradía de Ribeira, os cartos que chegaron para a semente foron da Diputación da Coruña. E sabe ben usted. Señora Braldes, ten que ir rematando. Eses 180.000 euros que se falaron, dixeron que podía haber unha línea de axudas polo hogar, cando estábamos máis o señor Puerta. E cando fomos chegar para esas líneas de axudas, dixeron, non, hai axudas, pero non para a semente. Hai para outras cousas máis. E, claro, dixemos, mira, pensábamos que era estas líneas... Bueno, non, as bases... Non interrumpa, por favor. Non. Señora Braldes, ten que ir rematando. Eu dixía, do criado, ahora mismo, señor alcalde, o criado da mesa en Aguiño que está suspendido, xa está feito, ali ao lado. Está feito, o hache ese, está feito. Pois habrá que activalo con outras líneas para axudar, porque ese hache de Aguiño é máis o cluste que se pode chegar a unhas líneas, como se chegaron por moitas cousas. Non é o mellor sitio que ese, porque é a mesma temperatura da auga que temos aí na ría. Porque hai moitos sitios que colles unha mesa e non vai a río, por qué? Porque a temperatura non é mesmo dentro da ría que afora. E o Consello de Pesca eu falín cos patrón maiores, e usted o sabe, falín cos patrón maiores, falín con eles, chaminos, un por un, e dixen, mira, hai unha preocupación que a xente me está preguntando por alto. E eu dixenlle, vale, Señora Braldes, ten que rematar. Que é problema político. Eu dixen, bueno, pois se é problema político, é partime. Bueno, remate, por favor. Vale, eu digo que temos que mirar polo mar, que é o que vivimos, Ribeira, a economía azul, e seguimos, e nada máis. Gracias. Gracias, señora Braldes. Como é habitual, vamos a pasar á votación da emenda presentada polo Partido Popular, que é unha emenda de sustitución á totalidade. Votos a favor desta emenda? 10. Votos en contra? 11. Queda, por tanto... Perdón. Hai que votar a proposición. Votos a favor da proposición? Aprobada por unanimidade. Moitísimas grazas. Pasamos á proposición número 9, presentada por Ana Isabel Barreiro Rego sobre deficiencias da rede do alumeado público de Ribeira. Ten a palabra. Moitas gracias, alcalde. Boas noites de novo a todos e a todas. Gustaríame que o señor alcalde aplicara o reglamento para todos os grupos por igual. Dito isto, vou entrar xa que non nos deixa nin 2 minutos de cortesía. Nas reunións mantidas coa veciñanza ao longo destes meses nas distintas parroquias do noso concello, así como tamén a través de queixas que nos fan chegar por simplemente chamadas ou a través de redes, nos trasladan os veciños e veciñas as deficiencias que presenta a rede de alumeado público de Ribeira. Estas queixas son unha constante, e por iso que traemos esta iniciativa, coñecedores de que aínda queda o ano 2025 e o ano 2026 para que remate este contrato coa empresa adxudicataria. Vostedes agora son os que teñen a responsabilidade de vixiar e controlar que se cumpran estes pregos de prescripcións administrativas particulares e que se dé un axeitado servicio neste sentido. Creemos que vostedes non están exercendo como poder adxudicador e responsables dun contrato que deixa descontentos á veciñanza de Ribeira. Non hai máis que dar un paseo polas sendas de madeira e ver que pasan meses e meses e as luces continúan apagadas sen que se faga nada dentro do concello. Ou as rúas en pleno casco urbán sen unha mísera luz das parroquias xa non falamos. Aqueles que iban a ser os garantes das parroquias agora son os que as esquecen. Tampouco fan bo seguimento destas queixas, porque a veciñanza nos ten chamado en innumerables ocasións para dar estas queixas que xa trasladaran no propio concello ou xa trasladaran a través da web ou incluso se deran ao alcalde e non só unha ocasión, sempre facendo caso omiso.
Ni sequera a propia empresa lle chegan a veces as incidencias que os veciños a nós mesmos nos plantexan. Visto que no anterior pleno se aprobou unha revisión de precios de importante cuantía, consideramos que deben vostedes exixir á empresa xudicataria punto por punto todas as obrigas contempladas no prego de condicións técnicas particulares, posto que tamén nos cumprimos cas obrigas económicas da devandita revisión de precios. Cartos públicos que se deben supervisar escrupulosamente e controlados por vostedes, tal e como exixe a normativa sobre este tipo de contratos na Lei de Contratos do Sector Público e no correspondente prego. Isto é, exixir unha serie de mantementos, reparacións, que se establezcan uns tempos no propio prego para cumplilos. Recordemos que dito contrato establece o pago de 4 prestacións, un P1 para consumo eléctrico, un P2 para mantemento, un P3 para garantía total e un P4 para amortización do investimento. Polo tanto, o Grupo Municipal do Partido Popular presenta a seguinte proposta a realizar previa á recepción do contrato. Que se faga unha auditoría do cumprimento íntegro do contrato. 2. Que se evalúe o estado actual das luminarias en canto a luminosidade, estado das pantallas e báculos, así como dos centros de mando existentes en cada rede de alumeado, sen esquecerse das parroquias. E 3. Que se actualice o inventario do número de luminarias existentes e os seus respectivos cadros de mando e se verifique a súa xeoposicionamento. Nada máis, moitas gracias. Do Partido Socialista, señor Suárez Puerta, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, o contrato que se fixo é unha herdanza e debeu non facer o veciño do que falaba a señora Brión anteriormente, porque fixeron eles e debe ser unha das poucas maravillas do mundo mundial que non está para enmarcar e mirar para el. Vamos a ver. Cando sacaron falaban, bueno, de ahorros de 8,3 millóns e de todo, pero xa non vamos a eso. No ano 2017 o meu compañeiro Manuel Antonio García Pérez fixo unha proposición en relación a elaborar un proxecto de instalación de alumeado nun punto concreto de Ribeira. Por aquel entonces o concelleiro encargado do área era Manuel Emilio Pérez Outeiral. Teño aquí a acta para lerlla de forma exacta cal foi a súa expresión. A petición respondía: bueno, señor García, cada día teño veciños que me piden puntos de luz. Neste momento teño máis de 80 pedidos, pero non podemos atender todos, non podemos poñer todos os que nos piden. Polo tanto, o outro día lle sorprendía que se facían enmendas, pero fíxese o que facía vostede cando estaban no goberno. Voulle ofrecer unha emenda de sustitución que o personal técnico do Concello elabore un plan de mellora de alumeado público que recolle as necesidades das 9 parroquias. Pois ben, isto aprobouse. O plan ou non se fixo ou non foi efectivo. Eso, en primeiro lugar. Recordo que estamos falando dun contrato que vostedes levaron a cabo. Estamos falando de que o concelleiro, ao pouco de comenzar a celebrarse ese contrato, xa recoñecía que era incapaz e que tiña máis de 80 peticións en riba da mesa que non era capaz de atender. Vamos a decir que a situación que nos traslada a empresa, a situación real na que hai que ter en conta as incidencias que se trasladan a empresa, non por vía telefónica ao Partido Popular, que hasta onde eu sei, bueno, non sei se despois vostedes chaman e remiten á empresa encargada do contrato, ou se non, pois poden quedar aí como se as poñen no Facebook ou se as mandan por carta, o sea, hai que avisar a empresa. As queixas reales son 381 ao largo do ano pasado e nun porcentaxe bastante alto están solucionadas. Existen, polo que nos traslada a empresa, 3 casos reincidentes de desgaste do tendido eléctrico que o que producen son saltos de diferentes diferenciais térmicos. Son principalmente en Olveira, en Os Areiros e nas Lombas. E se produce, xa digo, polo desgaste do tendido eléctrico. É dicir, que está vello e que non tuvo o mantenimento suficiente. Dende que se firmou o contrato por parte do Partido Popular, por aquel entonces no goberno, aumentáronse cerca de 250 os puntos de luz existentes.
Ben, si se aumentaron en 250 puntos de luz e lle pedían 80 ao señor Outeiral, bueno, entendo que eso se habrá atendido, e o resto onde foron? A pasarelas de madeira, a paseos, a onde están? Porque nas parroquias os veciños, eso sí, nos lo trasladaron, e que se retiraron un montón de puntos de luz que había nas parroquias e que desapareceron, non sabemos onde están. O que hai é que repoñelos, que precisamente é o que están vostedes pedindo. Ben, actualmente Ribeira conta con 8.642 puntos de luz, que xa lle reconozco eu que son poucos. Requiren máis, pero son os que hai, son os que deixaron, son os que temos que sacar adiante co pliego que hai. Sin máis, dicirlle que me parece correcto que quere que se faga unha auditoría do cumprimento íntegro do contrato, pero bueno, en realidad, que a situación que temos, creo que vamos a ter, sendo sincero, que aguantar hasta que se acabe o contrato, e cando se faga un novo contrato, entonces con ese pliego, ou si hai a sorte de que este partido consigue que se municipalice o servicio, pois igual conseguimos que se mellore o servicio, pero ahora mismo é o que hai. Entendo que a concejala encargada do ramo está traballando cada día por intentar mellorar e por intentar poñer puntos de luz. Sei que pouco a pouco, na medida que pode, vai no facendo, pero non se, como decían vostedes, cando estaban no goberno non se poden atender todas. Nada máis, moitas gracias. Suárez, quenda do Partido Barbanza Independente, señora Redondo, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Bueno, señora de Barreiro, de verdade que se entera agora vostede das deficiencias que hai no alumeado público? Acaso que nos últimos 4 anos, cando vostede estaba co señor Ruiz, non se enteraba destas deficiencias que agora vostede denuncia? Di vostede que as queixas son constantes. É certo, señora Barreiro. Constame que as queixas son constantes. E as reclamacións tamén. Ainda hoxe pola mañá, antes de vir a este desuntamento, ainda estuve mirando cuns veciños uns puntos de luz, como fago habitualmente, luz e xoves pola mañá, antes de entrar aquí. Teño que dicirlle que para que sexa coñecedora es que estas incidencias no último ano foron baixando, xa que houve reposición do cableado nalgúna das zonas, que estaba en mal estado. Este cableado, que se cambiou neste último ano, non leva 18 meses mal, que é o tempo que levou aquí. Non leva ese tempo. Cando vostedes gobernaban xa estaba, e non o solventaron. Non sei se foi problema da empresa, se foi problema voso que non lle trasladaste de sexto, non sei. Por suposto que ten razón e somos responsables de controlar que se cumpra o contrato, que se formalizou no ano 2015. Acaso estiveron vostedes ata xuño de 2023, 8 anos, sin facer ningún tipo de seguimento ni de control de cara á empresa? Ou acaso vostedes fixeron algunha auditoría que nós ainda non atopamos? Ou ben non tiñas constancia das incidencias que mencionou usted? Explíquemo porque non o comprendo. Alegrome moito que lle preocupen as luces, señora Barreiro, nos paseos de madeira. É ben certo que hai incidencias, as cales foron reclamadas ás empresas que executaron a obra porque son os responsables de cambiar este punto, xa que están en período de garantía. Sinceramente, parece un chiste que menciona na proposición das parroquias nin falamos. Quero lle recordar, señora Barreiro, que foi cando vostede estaba no goberno co señor Ruiz, cando decidiron disminuir os puntos de luz que estaban instalados nas parroquias, escudándose naquel momento na importancia do aforro enerxético e o ben que iba a ir a veciñanza con este gran aforro. Isto era unha maravilla para as arcas municipales. Onde está ese aforro non sei, desde lá nas arcas municipales deudas, aforro ningún. Pero se vostede non sabe destes puntos, voulle facer unha mención a un par deles. Por exemplo, suprimeuse un punto de luz en Salmón, tamén na carretera Seral, ata a Ganda, desde a Igrexa de Oleiros ata a Seitos, na carretera Seral de Palmeira, na AC 350, tamén subindo dende o Colexio de Palmeira ata Cudieiros, Mondelo, Rúa Sálvora en Aguiño, tamén Rúa Lagarto, no camiño de Fonterramil en Castiñeiras, Artes, indo cara á Igrexa, na Rúa Vicanso. En Aguiño levan 8 anos esperando a que se volva a poñer un punto de luz que lle quitaron, supostamente, según o anterior edil, que era porque iban a reparar. Pois non. Eu tuve que abrir os ollos a esa señora da Rúa Vicanso e dicirlle que non, que ese punto de luz foi suprimido polo anterior edil. Non se iba a reparar. Non tarda un aluminario 8 anos en reparar. Sabe vostede cantos puntos de luz tiña encima da mesa o 29 de xullo cando me incorporei por primeira vez? Sábeo? Digo yo. Tiña 138 solicitudes de instalar novos puntos de luz. 69 puntos de luz a maiores que se quitaron cando vostedes gobernaban, o Partido Popular. Eso sí, como sempre en todas as casas, hubo que saleu ben parado.
Eu quen iba para o garaje da súa casa e puxeron un punto de luz, non fora a ser que non vira ben. Pero bueno, que vamos a facer? Como sempre, vestindo un santo para desvestir outro. Por suposto que o Concello ten a obriga do cumprimento do contrato que se formalizou no seu día. Daí derivan a revisión dos precios que fala na súa moción. Por suposto que estamos a facer un seguimento da resolución de incidencias e do cumprimento do contrato. E, polo tanto, estando próxima a finalización do mesmo, xa lle digo eu que se vai a facer unha auditoría. E toda esa infraestructura que debidamente segue os seguintes pregos que se elaboren. En canto ao registro de incidencias no ano 2024, como ben dixo o señor Suárez Puerta, hubo 381 incidencias, as que se registraron vía web, pero a esas teríamos que engadir tamén as que se fixeron telefónicamente. As reparacións das incidencias deben solucionarse según o contrato nun prazo determinado de 24 a 48 horas. Aínda así, non sempre é correcto. Temos actualmente no lugar de Olveira, Arieiros e Loma reiteradas incidencias causadas polo deterioro, como ben dixen antes, do tendido eléctrico, nas cales se van aislando nas zonas para detectar o antes posible e afecta aos altos dos cuadros térmicos. Atópanse actualmente 117 cuadros. Ten que ir rematando, señora. E temos 8.642 puntos de luz, co cal temos 247 máis que ao inicio do contrato, favorecendo a instalación, non sei a que lle favoreceron a instalación destes novos puntos de luz, desde as parroquias non, pero bueno, pregunto yo a ustedes porque vostedes estaban gobernando. Tampouco hai constancia de onde están estes puntos de luz, pero tamén lle pregunto a vostedes porque vostedes estaban gobernando. Finalmente, alegra moitísimo o seu interés polos puntos de luz, pero bueno, espero que non sea consecuencia dunha conversación que mantiven cun persoal técnico de intervención na calle falei das posibilidades de facer un control polo viúdo do cumprimento e execución do contrato do alumbrado público. Porque se mire que casualidade que yo dixen antes de marcharme de viaxe e á volta xa estaba a menta posta. Tamén anticipo que farecemos todo o posible para incluir nos seguintes orzamentos a dotación económica de puntos de luz e estar pendentes de repoñer. Máis nada, moitas gracias. Grazas, señora Redondo. Quenda do Bloque Nacionalista Galego, señora Rivadulla, ten a palabra. Vale, gracias, señor alcalde. Boa noite a todos e a todas. Ben, desde este goberno somos perfectamente conscientes das responsabilidades que asumimos como goberno e estamos fiscalizando este contrato feito polo Partido Popular no ano 2014 e dunha duración de 12 anos. E, por suposto, non eludimos o noso deber de supervisar que a empresa concesionaria cumpra co establecido nos pregos. As queixas da veciñanza son un elemento que temos sempre en conta, porque recoñecemos a importancia básico como alumeado público. Precisamente por iso estamos a traballar activamente para resolver as incidencias que poidan surdir. Xa se teñen feito actuacións específicas para mellorar o servizo, tanto nas parroquias como no núcleo urbano, e continuaremos a facelo. Por outra banda, gustaríame lembrar que o control e a supervisión son unha parte central da nosa xestión. Non só recibimos as queixas da veciñanza, senón que tamén temos establecido un sistema para canalizalas á empresa para a súa resolución. Informar aos ciudadanos que existen na web municipal un teléfono e unha aplicación para poder dar conta dos puntos de luz que poida haber apagados ou poidan fallar. É certo que sempre hai marxe de mellora e por iso estamos a reforzar a fiscalización do contrato e unha vez conclúa este contrato proporemos un sistema que permita aumentar o número de luminarias e mellore o mantenimento. O noso objetivo é mellorar aqueles aspectos que poden non estar á altura das expectativas da poboación. En canto á proposta de realizar unha auditoría, debo lembrarlles que o control do cumprimento do contrato é algo que se fai de maneira continua. En todo caso, consideramos que podía ser aceitado un estudio puntual cando venza o contrato. En definitiva, o Goberno local ten o claro compromiso de mellorar o alumeado público en Ribeira, tanto no núcleo urbano como nas parroquias. Seguiremos traballando nesa liña, porque entendemos que este servizo é fundamental para a calidade de vida da veciñanza, pero tamén queremos ser rigurosos á hora de non facer un uso populista de cuestións que estamos a abordar con seriedade. Moitas gracias. Rivadulla, quenda de réplica, señora Barreiro, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, imos punto por punto.
señora Redondo, en primeiro lugar, que desbarre. Está vostede todavía máis á altura das miñas expectativas, o sea, pero por abaixo. Recórdolle que a vostede fixeronlle referencias personales nun pleno e quero recordarlle e lembrarlle como se puso vostede, Acórdese. Entonces, por favor, tome exemplo e teña ante todo educación, que é o mínimo que se lle precisa a un cargo público, educación. E, señor Suárez de Puerta, bueno, decirlles a todos que están vostedes gobernando, a señora Redonda tamén, non se olviden. Fai 2 anos se fixo unha actualización de precios con Ferrovial, que vexo que vostedes descoñecen. Fixos unha actualización de precios e asumeuse todos esos puntos de luz que vostede dixo que estaban fora dese pliego e fora dese contrato. Co cual, Ferrovial está sobradamente cuberto con esa actualización de precios que se lle fixo. Polo tanto, o que se pide aquí é o que di o pliego, é o que se di na lei de contratos e, ademais, cando se termine o contrato por alá no 26, sería moi conveniente ter esta auditoría feita e ter estes 3 puntos que se piden na iniciativa. Ni máis ni menos, porque vamos a ter que facer, ou vostedes van a ter que facer, ou quen estea en ese momento, cando remate este pliego, unha acta de recepción de obra. E con esa acta de recepción de obra, o que se pode facer en o seguinte pleno, incluir as anomalías ou deficiencias que se atopen. E en esta línea vai esta iniciativa. Non me fai falta que me fagan eses alusións que, por certo, o señor alcalde non lle cortou en ningún momento a palabra a ninguén, nin esas faltas de respeto continuadas que están tendo con este grupo e ca miña persona. E pola miña parte, nada máis. Moitas gracias. Gracias, señora Barreiro. Pois pasamos xa á votación desta proposición. Votos sobre as deficiencias da rede de alumeado público. Votos a favor. Aprobada por unanimidade. Grazas. E pasamos á proposición presentada por María José San Pedro Fernández sobre a reversión dos terreos que ocupa a nave de Cerqueira. Ben, pois paso a expoñer os motivos da presentación desta proposición. Un dos barrios máis antigos do noso municipio é o barrio de Bandourrío, un barrio moi poboado no casco urbano e con puntos estratéxicos aos que poder sacar partido como centro neurálxico da cidade. No mesmo habitan veciños de diferentes xeracións que o converten tamén nunha zona na que proliferan as familias con arraigo no lugar en vivendas unifamiliares e pequenos edificios principalmente. Por diante del discorre o paseo marítimo que enlaza o malecón coa zona do Touro. Conta na súa contorna con edificios administrativos como o de Facenda ou a Delegación Comarcal da Consellería do Mar, así como co Centro de Saúde da nosa parroquia de Santa Uxía. De xeito provisional tamén se atopa actualmente nas inmediacións un antigo auditorio, antes mercado, convertido en casa consistorial onde os veciños realizan as súas xestións diarias. O Parque Pedra Pateira é o epicentro do barrio, recentemente mellorado, e pendente de poder someterse a unha segunda fase, xa que é un espazo no que pasar tempo de lecer ao aire libre entre as familias e as amizades non só do propio barrio, senón tamén de todo o municipio. Durante 133 anos, ali estivo instalada a compañía Conservas Cerqueira, que cesou a súa actividade no municipio en xaneiro de 2023, abandonando un edificio emblemático referente arquitectónico do patrimonio industrial que sempre foi desexo dos veciños que poidese pasar, chegado o momento do desaloxo, a mans municipais para o seu uso por parte da veciñanza en distintos ámbitos, como o cultural, o social ou o deportivo, dando servicio no centro do pobo e dinamizando a contorna do barrio de Bandourrío. Naquel entón, dende o goberno municipal, mostrouse interese na adquisición do inmoble, mantendo xuntanzas coa propiedade e mesmo contábase cunha valoración económica coa que poder iniciar as negociacións para unha posible compra. Mais a raíz do cambio de goberno, aínda que era Vox Populi o interese dos grupos en que se cumprise a demanda dos veciños e que se impulsaba ademais pola Asociación Social e Cultural de Bandourrío, non temos novidades acerca deste tema. Fixéronse xestións para chegar a un acordo coa propiedade,
Fixéronse xestións con costas do Estado coas que a través da reversión dos terreos á propiedade municipal se faciliten as opcións de compra do Concello de dito inmoble. O certo é que non sabemos nada deste tema, ao igual que non sabemos nada de tantos outros. O que sí sabemos é que este grupo segue a crer que a posta en valor como espazo municipal da nave de Cerqueira é primordial para que o barrio de Bandourrío se manteña vivo como un lugar de converxencia interxeracional de veciñas e veciños chegados de calqueira recuncho de Ribeira. Un espazo no corazón da nosa vila, céntrico, accesible, e no que, ademais de supoñer unha inversión inicial á súa compra, podería utilizarse sen grandes achegas iniciais para comezar a darlle vida. É por todo iso que solicitamos que o Goberno municipal faga as xestións oportunas ante costas do Estado para conseguir a reversión dos terreos que ocupa a nave de Cerqueira, como anos atrás se fixera con outros espazos da mesma contorna, pasando a ser de titularidade municipal e se dé así por rematada a concesión que pesaba sobre a mesma. 2. Que se manteñan as conversas coa propiedade da nave para que, unha vez resolta a concesión, se poida chegar a un acordo de compra nos termos máis favorables posibles para o Concello. 3. Que se planifiquen de xeito consensuado entre a corporación e a veciñanza os usos e actividades ás que se vai a dedicar o inmoble. 4. Que dende o Goberno municipal se manteña informado ao grupo da oposición do mesmo xeito que tamén se traslade a información á Asociación Social e Cultural de Bandourrío. Nada máis de momento. Grazas. Quenda dos grupos, pro Partido Socialista, señor Suárez Puerta. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, en primeiro lugar, deciría a señora Barreiro que creo que non lle fixe ningunha alusión personal directamente a ela, se así o entendeu, pidolle disculpas. Tamén deixar claro que, bueno, dende o Grupo Partido Popular nunca me queixei, pero, bueno, se falaron tanto de a miña falta de luces, se me chamou tolo durante algún pleno, se mandou a tomar polo cu, incluso fai pouco se fixe unha gracia así, incluso entendendo que era un negado. Non me parece mal, entendo que é parte do debate e cada un ten unha forma de expresarse e me parece lógica normal. En certa ocasión me dixo o anterior alcalde de Ribeira despois de faltarme decirme das luces que tiña a pel moi fina. Esperemos que vostedes que teñen un pouco máis de experiencia que a min non a teñan tan fina como a min. Ben, respecto á petición que fan aquí, en primeiro lugar decir que, bueno, que Cerqueiras non cesou a súa actividade, trasladouse por falta de chan industrial en Ribeira. É unha pena, pero esa é a realidade. Bandourrío realmente tampouco creo, pero isto é unha opinión personal, creo que nunca estuvo dentro das preocupacións do Partido Popular, dende que se aprobou a obra do POS para renovar o parque hasta que se levou a cabo, pasaron varios anos no que non levaron a cabo ningunha actuación dentro de toda a zona, e máis a idea orixinal era vaciar de servizos, como quen di Bandourrío, porque se pretendía sacar o centro de saúde de aquí. Este edificio que ahora mismo se está sacando uso como concello, en algún momento chegou a falarse do seu derrumbe, ou, bueno, despois había ideas así un pouco máis alocadas como un spa ou cousas así que non sei se eran verdade ou non, porque como nunca chegaron a vir a pleno, non sei se eran certas ou non. Sei que levaron como unha sala de conciertos, creo, no seu programa electoral. Entón, bueno, creo que realmente o que é Bandourrío nunca lles preocupou. Acabaron un pouco deixando en base ás licencias que si se deron polo seu partido, nunha zona de ocio nocturno no que hai pouco comercio, máis ben o que hai é eso, hostalería pola noite, é unha zona que non ten a vida que debería ter. De feito, moitos veciños nos din que agora que está o Concello se nota unha diferencia. Sí, agora que ese edificio quedou baleiro, a intención, polo menos deste goberno, é adquirilo. Estamos en trámites, pero, bueno, estas cousas hasta que se chegan a un acuerdo son castillos no aire, hai que chegar a un acuerdo, e entonces xa se falará de todo o demais. Que se consensúe que a Asociación Cultural de Bandourrío, pode dicir que se consensuará e que ademais traballamos con eles en moitas cousas, agradecerlle todo o que fan polo barrio, o sea que sin máis decirlle que estou máis de acordo un pouco ca moción que presentan o BNG e o PBI.
e que, polo tanto, non lle vou a apoiar a moción que fai, nada máis. Axudar para manter esa produción industrial aquí en Ribeira, onde estaba, transitoriamente, en tanto en canto non se conseguía dotar de máis solo industrial, ou fixarse na ubicación dese edificio e no atractivo dese edificio intentar, pois, digamos que, poñer paus nas rodas e intentar acelerar o proceso de peche da fábrica. E creo que estamos, en este caso, máis no segundo que lle estou comentando, na segunda opción que lle estou comentando, que na primeira. Esa é a triste realidade. É dicir, o sitio era tremendamente atractivo para o seu anterior xefe de filas e nesa línea, pois, traballou e, dende logo, non estuvo pola labor de axudarlle a gestionar ao empresario naquele momento pois os permisos e autorizacións que precisaba para continuar exercendo a actividade, o cual o abocou a ese traslado prematuro antes de poder ofertarlle aquí chan industrial. Dito isto, tendo en conta o interese que ten ese edificio, evidentemente, señora San Pedro, todos sabemos que pode ser un edificio de moita utilidade para a veciñanza tanto de Ribeira como especialmente deste barrio de Bandorrío. Pero tamén lle acaba de explicar o señor Puerta os bandazos que se leva dando por parte do equipo do Partido Popular con respecto a que actuación se queren facer en Bandorrío. Se lle plantexaba aquí pois esos cambios de postura con respecto a edificios, ese querer trasladar servicios, que eu creo que máis que beneficiar a un barrio, o que iban a facer era acabar por deixalo morrer máis ben. Tendo en conta que o interés que ten tanto do edificio como a ubicación do mesmo e a protección que hai sobre esas infraestructuras, é evidente que este equipo de goberno está dando pasos adiante, intentando dar pasos adiante para conseguir pois ese obxectivo que é de dotarnos de un edificio que poda prestar un servicio á veciñanza e á cidadanía de Ribeira. Dito isto, vai por diante que para eso precisamos financiación. Temos tamén encamiñado, si as outras conversas prosperan, temos tamén encamiñado a posibilidade de, digamos, darlle viabilidade económica a esta aspiración a través de algunha subvención. Pero, de momento, é todo un proxecto con un fin, pero, de momento, está en proxecto. E, polo tanto, non podemos poñer, como dicimos os gallegos, os carros diante dos bois e temos que ir pasiño a pasiño intentando a ver se somos capaces de concretar e chegar a bo porto. Dito isto, os grupos do goberno plantexanlle unha emenda de sustitución que vostede xa ten en riba da mesa, que é, por suposto, a que vamos a apoiar dentro do equipo de goberno. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señora Pouso. Ben, pois por a quenda do BNG intervirei eu mesmo. Señora San Pedro, vostedes chegan tarde e chegan mal. Digo isto porque vostede mesma votou en contra dunha iniciativa formulada polo Bloque Nacionalista Galego en maio do 21, onde propoñíamos que esa edificación fose declarada ben de interese cultural. Naquele momento, vostedes dicían pois que había que suspender todas as licenzas de obra do barrio de Bandorrío, cando iso non é certo, porque iso non é o que pon a legislación vinculada á declaración de ben de interese cultural, non é certo. E o que se pretendía con esa iniciativa que presentaba o BNG era protexer un inmoble fundamental non só para o barrio de Bandorrío, senón tamén para toda a veciñanza de Ribeira no seu conxunto. En aquel momento eu dicíalle que xa non nos quedaban moitas mostras do patrimonio arquitecto-industrial que había en Ribeira. Facíalle mención aos talleres Nervión, ao cinema Rosalía de Castro ou, por exemplo, a Casa Consistorial, así como moitas salgaduras que ao longo dos sucesivos anos se foron perdendo. Realmente, Cerqueira é a única mostra de conserveira tradicional que nos queda no barrio máis céntrico originario da cidade, como é o barrio de Bandorrío. Din vostedes nesta proposición que queren que Bandorrío se manteña vivo. Ben,
pois vostedes deixaron esmorecer ou marchar unha empresa como é Cerqueira por non ter chan industrial onde asentarse. Non vou a reiterar as argumentacións que xa fixeron os meus compañeiros, pero que tamén vostedes formulaban a idea de trasladar o centro de saúde do barrio do Andourrío, por tanto, eliminarlle todo tipo de servizos para que este barrio morrese definitivamente. Que fixemos dentro do BNG e dentro do Partido Barbanza Independente, do Partido Socialista, cando entramos no goberno? Pois fixemos actuacións dende todas as áreas neste barrio, empezando porque os festexos se dinamizasen tamén e que chegasen ao barrio de Bandourrío. Antigamente non chegaba aquí ningún tipo de festexo. A nivel cultural, fíxose actuacións tanto nas festas como en outras actuacións culturais desenvolvidas na Praza de Teruel. Estamos agora mesmo, poden ver calquera veciño ou veciña, cando sae pola porta do auditorio desta casa consistorial improvisada, pois está vendo como se está facendo un mural que lle dará un dinamismo a este barrio. Ou tamén estamos pelexando para que o centro de saúde que segue aquí localizado pois teña os médicos e médicas suficientes que podan atender á poboación. E, por tanto, iso tamén xera un fluxo de poboación que contribúe a fixar poboación no territorio e tamén a poder abrir negocios. E, por suposto, fixemos unha das promesas ás que nos comprometemos xa na campaña electoral, como era a mellora do parque de Bandourrío. Unha petición que formulamos no ano, foi o primeiro ano, 2021, creo, que se fixo unha das peticións, outra fixose no ano 2019, é dicir, houve reiteradas peticións e cando chegamos ao goberno, pois, desenvolvemos esa petición, non? Evidentemente, xa yo dicía a Concelleira de Facenda, estamos en plenas negociacións, chegan vostedes tarde, porque levamos en conversas, eu mesmo puiden falar co presidente da demarcación de costas en Galiza, tamén coa propiedade de Cerqueira, pero evidentemente non se poden poñer os carros antes cos bois. Temos que levar estas negociacións con discreción para evitar que poida saltar calquera tipo de discrepancia entre o Concello de Ribeira, propiedade e costas, e no momento en que teñamos pois, ese acordo meridianamente claro, pechado e que sexa beneficioso para todo o Concello, pois evidentemente daremos a información cumprida tanto a vostedes como grupo da oposición como tamén a propia asociación de veciños coa que entablamos unha perfecta relación, coa que mantemos unhas boas canles de diálogo e de participación e, por tanto, pois iso é o que lle podemos dicir. Vamos a votar a favor desa... Xo sei. Claro. Estou intervindo como quenda do BNG, tranquilícense, por. E a dicir, xa, pero que non poden vostedes falar neste momento. Entón, o que lle a dicir, por favor, se me deixan rematar a miña quenda, é que imos votar a favor da emenda presentada por BNG e Partido Barbanza Independente. Teñen, unha vez dito isto, pois ten vostede a palabra pola quenda de réplica. Home, estaría bonito que non votara vostede a favor da emenda que presenta, señor alcalde. E a discreción, bueno, acaba de rematar con ela. Mire, vamos por partes. Dende logo que me parece fantástico esa discreción pública que acaba de facer das súas negociacións con costas e coa empresa que ten a propiedade. A nós non nos sorprende que vostede faga algunha cousa. Oye, chegan tarde, claro que nos... Vostede non dá conta de nada, señor alcalde. Vostede sempre presumindo daquela cando era o rei do mambo que pedía todo na oposición, o parque, o outro, bueno, todo o que está feito pedeuno vostede, todo o que deixamos feito tamén o fixo vostede. Ao final, vostede é o centro do universo. Ben, mire, todo eso do que me fala vostede, desas canles de comunicación completamente inexistentes neste Concello, ningunha xunta de voceiros para dar conta de nada, pois este é un tema máis do que vostede non dá conta para nada. Pero mire, a señora Pouso fixo, para empezar, unhas acusacións que me parecen moi serias con respecto a unha empresa, as negociacións ou a instalación dunha empresa na que se xogan, ademais, moitísimos postos de traballo, pero que me parece tamén
sinceramente, que vostedes veñan a falar aquí do problema de chan industrial con respecto a Cerqueira, cando a subvención que temos de repotenciación para o polígono industrial acaban de perder a primeira anualidade desa subvención, me parece a min que ir costa arriba con todo o que temos polo polígono. Me parece ter bastante pouca vergoña falar dunha cousa coa que acaban de vostedes de perder a primeira anualidade desa subvención. Polo tanto, non me veñan tampouco a min a dar leccións e falan vostede que vai a ver se fan con unha subvención a compra deste inmoble. Bueno, pois a min xa falando de subvencións, medo me dá o que poidan facer vostedes. Mire, señor alcalde, este inmoble está protegido tamén, non sei se o sabe. Xa o dixemos en aquel pleno onde vostede falaba do BIC, e volvo a decir agora, ese inmoble non vai a ter ningún problema, e o que hai é que facerse con el, poñelo a disposición da veciñanza para disfrute da veciñanza, e poñerse a traballar. E se pode, ademais, pedímoslle que o faga de xeito consensuado e que nos dé explicacións, porque a nós tamén nos gusta formar parte da actividade municipal e do que se fai neste municipio, que vostede sempre reclamaba, e vostede era partícipe a través de moitas mesas que se facían neste Concello, porque falamos do Consello Local de Pesca, pero falamos daquela mesa de peatonalización que vostede reclamaba unha e outra vez. Eu creo que nesta legislatura, se non me equivoco, non se convocou ni unha soa vez, ou tantas outras canles de comunicación como aquela comisión de museos que vostede tamén pedía unha e outra vez, e dende logo estes 2 anos non se fixo nada. Polo tanto, eu creo que ten que cambiar tamén vostede un pouquiño o seu proceder co grupo maioritario da corporación, e dende logo creo que as cousas nos poden ir mellor a todos, porque seguramente tamén podemos dar opinión, podemos sumar en moitísimos temas e podemos axudar sendo discretos, e non tendo que chegar pois ao punto de que a vostede lle parece unha indiscreción ter que dar agora aquí pois esas explicacións que nos acaba de dar. Pero eu digo que de verdade o único que temos é unha intención construtiva con esta iniciativa. Creo que sempre defendemos o barrio de Bandourrío con bastante ahínco, e creo que ademais eso foi sempre refrendado tamén ante nós polos veciños de Bandourrío, e vamos a seguir estando ao lado dos veciños de Bandourrío defendendo este barrio. Gracias. Como estivemos sempre, igual que calqueira outro barrio de Ribeira que teña unha iniciativa como esta que nos parece totalmente proveitosa, non só para a veciñanza, sino tamén para os intereses deste Concello. Gracias, señora San Pedro. Ben, votos a favor da emenda presentada polo Bloque Nacionalista Galego e o Partido Barbanza Independente. 11. Votos en contra. 10. Queda, por tanto, aprobada a emenda. Pasamos xa, mocións de urxencia non hai. Pasamos aos rogos e preguntas. O primeiro que teño constancia é un presentado pola señora Brión Santamaría sobre a zona da Meixida. Ten a palabra. Boas noites, mellor dito xa. Nada, pois traiolle aquí que a ver unhas melloras nuns paseos da Meixida e máis na zona da muralla en Aguiño. Ribeira conta con paseos que tanto veciños como visitantes transitan con moita frecuencia. Non poño en dúbida cando se nos di que se arranxan na medida do posible, pero fai un tempo que parece que están deixados da man de Dios. Eses arranxos que se fan non son suficientes. Habería que darlle un bo repaso, xa que nos atopamos entre que luces que non funcionan, madeiras rotas, vandalismos e tal. E nos últimos días, pois súmanselle tamén as desfeitas feitas polas inclemencias meteorolóxicas. Por iso quero trasladar a este pleno algunhas melloras que, se considera oportuno, poden mellorar algo o estado de algunhas instalacións. A primeira delas é que se arranxa a entrada do acceso ao paseo da Meixida. É unha costiña pequena que, ao darlle sempre a sombra, pois está chea de verdiño e, ademais, coas choivas, estragouse o firme formando pequenas fochancas que dificultan tanto para subir como para baixar. E ao final, donde xusto comeza o que é o sendeiro do paseo, as madeiras, ali estanca a auga e non se pode pasar. E cando seca, queda como se fora unha lameira e resulta perigosa porque se esvara. Creo que asfaltando, botándolle unha capiña de formigón ou
algo así sería suficiente para evitar esas pozas de auga nesa zona. En segundo lugar, na zona da Praia da Muralla, que se debería canalizar un pequeno regato de auga, xa que aí fai que se forma un estanque no medio do paseo, e ben o poderon comprobar os que asistiron á andaina das heroínas de Sálvora o pasado domingo día 12, que durante ese traxecto pois tivemos que facer un pouco de equilibrismo para poder pasar ao estar todo inundado. Así mesmo, tamén poñeron nas madeiras unhas tiras antideslizantes para evitar posibles caídas, xa que é unha zona onde non dá moito sol, está sempre húmedo. Nas fotos vese ben todo canto lles estou explicando aquí. Entonces o meu rogo sería o seguinte: primeiro, que se proceda ao arranxo co que se considere máis oportuno o camiño que dá o acceso á zona da Meixida e así evitar que esa zona quede con esa lameira aí ao final cando chove. En segundo, pois que se canalice a auga da choiva do paseo da Playa da Muralla ou que se busque outra alternativa que susane o estancamento desa auga e que se instalen unhas gomas antideslizantes donde haxa pendente tanto nesa zona como no resto dos paseos e así evitamos o risco de caídas e esvaramentos. Sin máis, moitas gracias. Moitas grazas, señora Brión. Queda de réplica para o concelleiro de Obras, Xavier Vidal. Boa tarde. Sí, referente, bueno, tenemos mirado pois a mañar todas esas deficiencias que hai en todas as, pois tanto no paseo da Meixida como no paseo que hai ali na Muralla, poder canalizar esas augas. Como vostede tamén participou na andaina solidaria, puido ver que no paseo de Couso non hai ningunha táboa rota. No paseo da Área Secada de Meixida neste verán actuouse a través dunha empresa para facer os reforzos necesarios para garantir a seguridade da pasarela en altura. O paseo de Coroso pode haber, cando hai así algunha incidencia dunha táboa rota, o día seguinte está arreglado. O paseo do Castro Catía vai a levar a actuación do obradoiro de emprego enteira, como puderon observar, retirouse a pasarela por seguridade e farase unha senda. Grazas. Señor Vidal, o segundo rogo tamén é da señora Brión sobre puntos de luz en Braña do Muro. Ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois traio aquí ali na zona da Braña do Muro confluen varias rúas que conforman así varias calles, non? Aínda que esas rúas colindantes teñen luz, existe un tramo que vai entre unha calle e a outra que queda completamente a oscuras. Como é unha zona que é de moito tránsito por onde pasan os nenos para ir po colexio, van coller o bus e bueno, pasa moita xente por esa zona. Pois nada, solicitaba que se colocaran uns puntos de luz necesarios a que tanto de madrugada como a noitiña teñen que facer uso das linternas e con máis intensidade nestas épocas de inverno que escurece moi cedo. Aí pusenlle no plano que adxuntei, vese ben, porque o primeiro punto del último, ou o primeiro, da igual, donde fai a intersección aí, que se xuntan 4 calles, aí é un punto de luz, e despois o seguinte están un onde empeza a Rúa das Pedras Miúdas e o outro onde empeza a Rúa da Braña da Area. E ese tramo todo queda completamente sin luz, o sea, aunque sea un ou así, pois estaría ben. Non sei se se pode facer, se non, pois nada. Nada, o meu rogo sería que se proceda a poñer os puntos de luz necesarios á maior brevidade posible. Moitas gracias. Ten a palabra o señor Mariño para a resposta. Señora Brión, antes de nada, bueno, quisiera saludar especialmente a todos los que nos siguen por medios digitales, pues tengo conocimiento, tal como me van informando en este momento, que incluso si hay incidencias nos están pasando al equipo de gobierno. Un saludo especial a todos. Señora Brión, agradezco que usted se interese por, digamos, nuestra parroquia de Aguiño. Yo no sé si me atrevería a decir dentro de su grupo, pues la principal. Es más, le invito a ver temas de la parroquia en conjunto conmigo. Agradezco que también en el problema principal que tenemos en la parroquia, como es la falta de facultativos en el centro de salud, también nos acompañe.
ya le anuncio que hay una manifestación próximamente y este viernes una concentración en Santiago. En el caso que nos ocupa en este momento, ya le comunico que este equipo de gobierno facilitará en próximos orzamentos una partida presupuestaria para reponer esos puntos de luz que ustedes, como les han dicho anteriormente, una compañía de equipo de gobierno, ustedes eran especialistas en retirar, esos que ustedes han retirado. Por lo que todas esas peticiones que están llegando a nuestra compañera de equipo de gobierno serán escuchadas. La zona y calle que usted menciona la conozco perfectamente, pues cuando este servidor llegaba al gobierno con otro alcalde, hemos tenido que afrontar precisamente, me acuerdo perfectamente, una cesión que estaba pendiente en ese vial. En la zona que usted menciona no le voy a discutir esa necesidad y además de eso ya le comunico que también solucionaremos también aprovechando señales viarias verticales que en este momento hacen falta allí y creo que estaban avisando estos días que había una tirada. Pero le recuerdo que esa deficiencia, señora Brión, será usted consciente que lleva unos cuantos años sin haber ese punto de luz, por lo tanto, bueno, pues me deja usted también perpleja que, bueno, venga a pedirle en ese momento, pero bueno, es su labor y su obligación como miembro de la oposición y agradezco que también pues lo ejerza. Usted solicita este punto de luz y ya le digo que este gobierno toma nota de su petición, intentando arreglar esos puntos de luz que ustedes han retirado. Pero bueno, como decía en Don Quijote, cosas veredes, amigo Sancho. Nada más, tomamos nota. Muchas gracias, señora Brión. Non hai que andas de nada, réplicas. só quería dicirle unha cousiña. Vicente, señor de Viricio, antes de estar eu no Concello, xa estuvo usted, e a calle sigue estando aí, Ben, grazas, dito isto. Grazas, señora Brión. O seguinte é un rogo presentado por Alejandro Vidal sobre unha retirada dunha árbore na Meixida. Moitas gracias, alcalde, boas noites a todas e a todos. Ben, unha das demandas que os veciños e veciñas dos Mosqueiros nos levan trasladando dende fai tempo ten que ver con algo tan doado como a autorización do transporte público. Pois ben, neste lugar convértese en algo incómodo e con dificultade para os usuarios. Os motivos non son máis que uns contedores que se encontran nun lugar onde se ten que efectuar a parada do autobús. E os veciños que ali esperan teñen que pasar polo medio dos contedores para acceder a dito autobús que ten que facer a súa parada no centro da estrada. Logo de falar con eles e buscar unha posible solución, chegamos á conclusión que, vendo que se está procedendo a obra da reforma do Paseo dos Mosqueiros, é que unha das árbores no principio do paseo está en plena estrada, o cal xa está levantando o asfalto e se está a torcer ata o punto de que poida caer, axuntamos unhas fotos, ben, polo que observamos, dispoñemos dese espacio, o autobús podería efectuar a parada no lugar habilitado para tal función e por todo o dito formulamos o seguinte rogo. Primeiro, a retirada da árbore e barallar a opción do seu traslado á zona verde que se creará no paseo, se non é posible o traslado, plantar novas árbores na súa sustitución. Número 2, traslado dos contedores para deixar o espazo suficiente para que o autobús teña a súa parada libre. E número 3, pintar a súa correspondente ao estacionamento do autobús e a colocación da sinal vertical correspondente. Nada máis, moitas gracias. Grazas, señor Vidal. Pois con respecto á primeira, dicirlle que a árbore non presenta ningún tipo de perigo de caída. Estivo xa o capataz de xardinería para verificando iso e non ten ningún tipo de perigo. Por tanto, miraremos se é posible o seu traslado. Con respecto á segunda petición dos contedores, efectivamente temos que trasladalos para que o autobús poida ter un sitio axeitado onde poder estacionar e con respecto á terceira, pois pintaremos unha vez que remate a obra. Grazas. O cuarto rogo é o presentado por Víctor Reiriz sobre Campos de Arriba e Rúa Laxes. Ten a palabra. Boas noites, moitas gracias. A solicitud deste rogo vai dirixido ao Concelleiro de Obras, a ver se agora que nos veña o tempo, que tal como está que chuve vai a ser imposible, o rogo para tamén os solicitantes dos veciños, primeiro o bacheado, despois o arranxo da calle que vai desde Campos de Arriba hacia Laxes, que é que peor está, a entrada hacia o aparcadoiro
do cementerio de Carreirequiño hacia a parte de atrás, e uns baches tamén desde Laxes hacia Castelleiras a Aldea Bella. Non há moito que se pide, se pode facer o máis breve posible, pois agradecese. Gracias. Reiriz, ten a palabra o Concello de Obras. Tiñamos aí previsto pois facer aí un investimento porque realmente a estrada pois ten moitísimas deficiencias. Xa se fixo tamén un investimento alrededor dos 10.000 euros ali na estrada de Laxe desde a provincial ata a Fonte. Entón hai zonas pois sí que temos que ir actuando ca premura que require. Grazas. Vidal. Agora mesmo temos un quinto rogo que é o presentado por Emilio Pérez Outeiral sobre a instalación dunha antena en Palmeira. Ten a palabra, señor Outeiral. Bueno, boas noites, señor alcalde. Moitas gracias por darme a palabra. Ben, presentamos a seguinte pregunta ante a continua preocupación dos veciños e veciñas de Palmeira, exactamente do barrio da Lomba, concretamente onde se pretende instalar unha antena de 42 metros de alto na cercanía das viviendas. A día de hoxe, os veciños e veciñas siguen preocupados ante a falta de transparencia e información aportada polo equipo de goberno local. Por eso, por o exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular preguntamos en que situación se atopa a pretensión da instalación desta antena de telefonía no lugar da Lomba de Palmeira. Ten a quenda de resposta o Concello de Novas Tecnoloxías, señor Suárez Puerta. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, voulle facer un iterín da situación para que teña coñecemento de todo o que pasou, xa que visto publicado polo seu diario dos venres, minten un pouquiño no referente a este asunto, polo tanto, gustaríame explicar unha serie de cousas. Ben, en primeiro lugar, de un tempo a esta parte, veciños, tanto de Palmeira como de outra serie de zonas, viñan tendo a dúda de que unha empresa estaba tendo toda a intención de instalar unha antena repetidora. Isto debía ser porque estaban tentando a xente das distintas fincas hasta que tomaron decisión de poñer unha nova localización sinalizada. Ben, intentaron comenzar a obra, pero non tiñan os permisos pertinentes. Nese momento viñeron os veciños aquí, mandouse a policía local e parouse a obra. Falouse ca empresa que está levando a cabo a obra, chegouse un acordo con eles para que non estuveran facendo ou intentando seguir adiante con este proxecto que teñen de poñela ali. O Concello ofreceulle unha serie de fincas en distintos puntos que son de propiedade municipal e incluso cando nos reunimos cos veciños dixémoslles que se algún tiña algunha finca que estuvera afastada do que é un núcleo de población tiña a ben ofrecela, que nos poderíamos falar que a empresa que está facendo o proxecto, se lle interesaba, que poderían chegar a un acordo entre eles. Hai que ter en cuenta que, que as antenas teñen un espectro e que dentro dese espectro non vale poñela en calquer lado, precisamente, igual o punto idóneo é ese, pero nós non estamos de acordo con ese. Ben, gustaríame aclarar varias cousas, e que din que non fomos transparentes nin informamos aos veciños. Si o fomos, de feito, o recibimos aquí no Concello, se lle deu o número da portavoz do Partido Popular na miña presencia e non se deu un número falso. Podalo, pero taxantemente que eso non é verdade. Eso non é verdade, señora San Pedro. Por eso mismo estou dicindo. Me apuntaron diante de min. Non entren en diálogo. Por favor, señora San Pedro. Está negando unha cosa que non é verdade. Despois, din falta de transparencia e información. Bueno, nos reunimos con eles incluso antes que vostedes, porque cando nos estábamos índonos, baixábamos o alcalde máis eu hacia o coche e subía a señora San Pedro. A ver, nós tivemos unha reunión cos veciños, ela chegou acompañada de prensa e televisión e demais, pero eso non quere decir nin que chegaran primeiro nin que informara millor, porque de feito non tiña información. Polo tanto, se me deixa, por favor, señor San Pedro, que eu sei que lles costa moito, pero é increíble. Despois se enfadan. Bueno, a efectos prácticos, a obra está paralizada. En principio se lle chegou a un acordo que a empresa para que non se sitúe ali.
estamos intentando alcanzar un acordo para que se leve para outro lado. De todas formas, están pendientes unha serie de permisos para que eles se puderan levar ali, si en todo caso se quixeran poñer ali, que non é o caso, porque chegamos a un acordo polo pronto e a intención é que non se leve a cabo nese punto. Non sei si... Gracias, señor Suárez. Efectivamente, estamos neste momento con ese acordo de que non se instale aí. Como lle dixo o señor Suárez Puerta, estamos explorando outras alternativas que se lle trasladamos á propia empresa. Se vostedes coñecen algunha parcela que poida ser máis apropiada para esa instalación, pois fáganola chegar, porque lle estamos facendo chegar todas as propostas que os veciños e veciñas nos trasladaron, así como outras parcelas municipais que temos en propiedade. Ben, pois este era o último rogo.